Boa tarde, vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de setembro. Iniciamos a sesión. Primeiro punto, aprobación da acta. O punto 1, a aprobación da acta da sesión anterior. Hai algo? Vamos. Estamos de acordo? Votros? Vale. Punto 2, dar conta das liñas fundamentais do orzamento exercicio 2025. É unha acción de conta, non hai votación. Alguna observación, algo? Alguna intervención? Nada, informe que se remite por parte do Concello, intervención, coas liñas fundamentais do próximo presuposto de cara ao 2025 e nada máis, que dar conta. Simplemente gustaríame decir a este punto, pois nada, agradecer o traballo de intervención que ademais por requerimento xa se ven facendo dende hai anos, é un traballo tedioso e que sempre fixo da maneira máis eficiente a nosa interventora, e inda que sexa para dar conta, pois gustaríame agradecer o traballo da mesma. Moi ben. Seguinte punto, o punto número 3, dar conta do cambio de finalidade de crédito préstamo 2024. Igual tamén é unha acción de conta, non hai votacións. Nada, aquí hai neste caso, pois, está relacionado coa Escola do Sartal, ou a instalación da tarima que se fixo, se cambiou a partida dunha que existía para mobiliario no presuposto, para a cargo desa, pois se fai o cambio para poder facer esa actuación que se levou a cabo na antigua Escola do Sartal. Unha votación. Ai, é verdade, Bueno, dar conta. Sí. Estamos a favor igualmente. Vale. O punto 4, modificación de crédito 34/2024, crédito extraordinario financiado con maiores ingresos. Sí, a proposta xa foi dictaminada por a Comisión de Facenda favorablemente. Sí, non sei se hai algo, alguna intervención. Non sei se vas a facerte unha intervención previa. Nada, vamos a ver, en este punto que é moi similar ao anterior, pois hai en este caso, pois por parte do Estado, polas participacións que facemos, se fixo, pois en este caso, un ingreso no Concello, e o que facemos é, pois, con este ingreso, pois incrementar algunha do que son das partidas, o pago de facturas, e no outro punto tamén, pois en este caso vamos a mirar o feito de pois actuacións que se van a levar a cabo antes de rematar o propio ano. Bueno, podemos ver como se incorporou ao final esos 800.000 euros a maiores de aportación do Estado, que se suma a cuantía anual, o que representa case 4,5 millóns, que contrasta notablemente coa aportación que fai a Xunta, que é ao redor de 1,5 millón, 4,5 contra 1,5. Podemos ver a diferencia de trato con respecto á administración local que ten o Estado e que ten a Xunta de Galicia co plan de cooperación. E logo, chamar a atención, tanto no punto 4 como no 5, nos numerosos reparos que se producen por parte de intervención en canto a xestión destas facturas. Hai numerosos reparos de facturas que non pertencen, que non deberían ser financiadas polo Concello, falta de procedimento, e unha serie de cuestións que plantexa a intervención con respecto á xestión que fai o Concello con respecto a determinadas facturas e aos procesos de contratación. Decir que isto debería correxirse por parte do Goberno. Por lo tanto, estamos a favor de que se pagan as facturas, evidentemente, porque os proveedores que fixeron os seus traballos teñen que cobralos, pero en calquer caso, alertar desos procedimentos que a propia intervención cuestiona. Sí. Alguna intervención? Vale. Nada, simplemente aclarar
que me extraña un pouco a intervención do portavoz do Partido Socialista cando fala de procedementos, reparto de algunas facturas. Non sei se mirou o listado, pero se non mirou, vou recordar algunhas que aparece. Por exemplo, unha escaleira desmontable de aluminio entregada ao Ateneo Corredoira, que non foi contratada por este goberno. Despois temos, por exemplo, uns muros de ensanche no camiño da Parroquia San Martiño, que tampouco foi encargado por este goberno. E despois temos, cando fala de algunha factura que non debe pasar a pagar polo goberno, como vostedes saben, porque hasta moi pouco estaban aquí no goberno, pois se refire a moitas facturas, como por exemplo veñen aquí, de eventos que se fan, como pode ser a subida a Escusa, ou como pode ser o torneo de fútbol 3x3 de Combarro. É dicir, logo, se vostede nos di algunha das facturas que non deberíamos de pagar basándonos nese informe da propia interventora, pois nos yo agradeceríamos, pero vemos un pouco indefinido eso, é dicir, quere falar, quere transmitir que este Concello fai as cousas mal, pero, sin embargo, é incapaz, lle falta esa valentía política de concretar a que colectivo non lle deberíamos de pagar. Logo, a min sí que me gustaría, e tengo oportunidade, de decir do listado que hai, según vostede, cal sería a factura que debería de correxir este goberno e que non debería pagar. Sí, bueno, vexo que vostede mencionou unha factura de 3.000 euros, cando estamos a falar dunha modificación de crédito por importe de 154.000 euros e outra por 494.000 euros. Fíxese vostede. E yo dixen claramente, é dicir, os proveedores teñen que cobrar e os colectivos teñen que recibir a súa contribución. O que falamos é do procedimento que utiliza o Concello para facer iso. O que falamos é dos reparos de intervención. Non estamos dicindo que non haya que financiar determinados eventos ni determinados colectivos, pero aquí hai moitos outros tipos de gastos, como gasto corriente, de diferentes investimentos e demais, que non teñen nada que ver co que vostede fala, senón estamos a falar do procedimento que leva a efectuar este gasto. Non digo que o gasto sea improcedente ou innecesario ou que non o haya que facer. O que digo é que a lei establece os mecanismos mediante os cuales se deben proceder a efectuar determinados gastos. E o que pon de relieve a intervención é precisamente que os procedimentos para realizar esos gastos non son os correctos. De feito, informa desfavorablemente e por eso ven aquí a pleno para levantar ese reparo de intervención que permita pagar as facturas. Vale? Non estamos falando dos determinados colectivos, senón estamos a falar da xestión municipal, é do que falamos. Como ben sabe vostede, a alternativa sería decirlle que nosos colectivos non pagar e non, decir, o do procedimento está moi ben, pero repito, aparte, tamén nos sorprende porque é algo que vostedes fixeron reiteradamente cando estuveron no goberno e que ahora nos veña a decir, a dar unha explicación e a exixir cando ora forma parte da oposición, pois, bueno, sorprende moito, pero volvo a decir, e volvo a repetir, a intención ou sí calé, é dicir, é intentar transmitir que se fan todo mal, é dicir, a alternativa é, pois, moi fácil, é dicir, decirlle aos colectivos, mira, como non se pode facer porque non se cumple estritamente todos os procedementos legais e demais, pois non vos podemos pagar, por exemplo, as ambulancias da subida a Escusa, non podemos pagar, por exemplo, os trofeos de 3x3 que organiza o Combarro ou outras facturas similares, que aí é onde veñen os reparos. Pero o que sucede, eu volvo a repetir, hai que ter a valentía política e decirnos factura 33, a 34, a 30, a que vostede queira, non a pagar porque estáis incumplindo o procedimento. Pero eso que lle sucede a vostedes, que non teñen valentía política, que queren intentar encender un ventilador e decir que este goberno pois incumple procedimentos e demais, e o único que estamos facendo é esforzándonos para contribuir ou colaborar con aqueles colectivos que demandan a nosa axuda. Únicamente eso. E pagando facturas tamén, por outro lado, que vostedes mesmos encargaron. O ventilador o pon intervención, non o poñemos nós. Estamos referindo cuestións que pon intervención. Moi ben. E non decimos que non se deba facer ese gasto, insisto, non manipule. O que se ten que facer é facelo ben, cumplir o procedimento, é do que falamos. Non estamos falando de que non se dé os cartos. Os cartos está regulado como se otorgan e como se pagan esas subvencións. E se pode facer, pero hai que facelo ben. O sea, cumplir os requerimentos que fai a lei, simplemente. Entón, cal é a solución? Facelo ben, esa é a solución. Moi ben. Tamén cal vai a ser o voto do BNG. Non iba a intervir, directamente íamos a votar, pero bueno, vou a intervir.
é un pouco ao fío das palabras que decía vostede, porque vostede decía que hai que ter valentía, pero tamén hai que ter coherencia. Entón, valentía é, por exemplo, vir aquí e decir, vamos a votar a favor porque sabemos que son gastos que están que son necesarios, que foron executados, pero tamén hai que decir que non é que estemos en contra do que se vai a pagar, senón do como, e vostede o saberá, porque se tivera un pouco de coherencia, lembrará que cando se sentaba aquí, vostede decía que cando estivese gobernando, se algunha vez gobernaba, iba a terminar cos reparos, iba a facer previsións á hora de facer as contratacións, porque se pode ter unha previsión, porque é previsible saber cando se vai a celebrar a subida escusa, é previsible saber que na subida escusa se van a necesitar ambulancias, é previsible coñecer moitas das necesidades que aquí se detallan. E vostede, cando estaba aquí, precisamente decía que ia a cambiar eso e agora terá moita valentía, pero, dende logo, coherencia non. Entonces, se poden ter ambas cousas. E precisamente iso é o que vai ter hoxe o BNG neste pleno. Ter a valentía de decirlo e ter a coherencia de saber votar en función do que é mellor para os veciños de Poio. E para os veciños de Poio está bo que se executen facturas que entendemos que foron necesarias, non polo proceso, e xa yo vimos dicindo, e seguramente, si se volve a repetir, non apoiaremos estes expedientes, e sobre todo tamén para recordarlle que non vale decir as cousas na oposición, hai que poñelas en marcha no goberno. Ben, votamos. Votos en contra, abstención, 4 abstencións, votos a favor. Ben, seguinte punto, punto número 5, modificación de crédito 35/2024, suplemento de crédito financiado con maiores ingresos. Sí, a proposta tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda favorablemente tamén. Ben, estamos falando de máis ou menos de moi similar, e aquí o que se añade unha serie de proxectos e de investimentos que en este caso pois veñen pois a correxir actuacións que quedaron pendentes de outras actuacións que se fixeron, outras actuacións que en este caso, pois, sobre todo, que poidan ser executadas dentro do plazo de rematar este ano, que é a obrigación que temos para facer este tipo de actuacións, e sería, neste caso, pois, en Camiño Liñares, un proxecto de 40.882 euros, en Camiño de Paradela, un proxecto de 40.000 euros, no Banda do Río, 15.375, na Ratea, de 12.494, en San Martiño Real, 18.730, en Peirao Covelo 31.273, en Camiño da Coita 45.000 euros e en este caso pois no Parque da Seca 16.695. Son todas actuacións que tamén se van a levar a cabo con esta participación nos tributos do Estado e que, bueno, que veñen para aprobación a pleno. Alguna intervención? Bueno, hai que decir tamén que aquí hai facturas con reparo, ¿no? Igual que antes, que non son... Hai algún investimento, pero hai facturas de gastos efectuados e que veñen con reparo e temos que levantar no pleno o reparo, ¿no? Ben, como vostede ben di, este é unha aportación do Estado, do Malvado Sánchez, que vostede negaba que non iba a vir, e precisamente son 820.000 euros a maiores que permiten a este Concello pois facer obras, pagar facturas e desenvolver a súa actividade como administración local, cousa que, como dixen antes, votamos de menos da Xunta de Galicia, que ten a aportación que fai aos diferentes municipios bloqueado desde o ano 2011. E me gustaría que tamén fixera algún tipo de valoración con respecto a este tema, é dicir, por que a Xunta infrafinancia os concellos e ten bloqueado o plan de cooperación desde o ano 2011 e como o Estado ano a ano aumenta a aportación e neste ano o aumenta en 820.000 euros que permiten a este concello desenvolver actividades, obras, pagar facturas e facer actuacións e dotar de servicios a veciñanza deste municipio. Nada.
Decir, eu creo que un pouco que hai que decir é a verdade, tratar aos veciños o que con transparencia e certeza o que estamos facendo. Isto é unha revisión que uns anos xa se fixo en outras ocasións este tipo de revisións, uns anos che pode dar un incremento e outros anos incluso che pode dar a que lle teñas que devolver ao propio Estado. É dicir, non é a primeira vez que sucede e noutros concellos onde con esta revisión o que en vez de facer unha aportación o que teñen que facer é unha devolución. Logo eu creo que é iso, é dicir, un pouco de cautela, porque tampouco o que estamos recibindo non é nada que non sexa dos propios veciños de Pollo. Logo esperemos que siga así, que esas revisións vayan en incrementos. Alá, me dá igual que sexa do Estado ou que sexa da Xunta, para nós, bendito sea. Pero hai que dicir a verdade, dicir, este ano pode tocar esa revisión a incrementar, como outro ano pode vir unha revisión e o que hai que facer é unha devolución. Que eso igual se lle pasaba por alto. Precisamente, como hai que decir a verdad, o que hai que decir é que esta aportación non resulta dunha revisión, vale? Resulta dunha aportación extraordinaria aos municipios, non é unha revisión. A revisión implicaría ao redor de 50.000 euros, pero lle están transferindo ao Concello de Pollo 820.000 euros, é dicir, un total de 4,5 millóns. Vale, polo tanto, como hai que decir a verdade aos veciños, como hai que falar con transparencia e claridade, é mentira o que vostede di. Non é certo que sea unha revisión, senón que é unha aportación extraordinaria. E máis, se o Partido Popular aprobara no Parlamento a senda de estabilidade, tamén habería unha aportación a maiores dun 2% que o Concello de Pollo non ten, a Xunta de Galicia non ten ese 2% a maiores, precisamente porque o Partido Popular votou en contra desa senda de estabilidade. Por lo tanto, como hai que falar con transparencia e como hai que decirlle a verdade aos veciños, o que está dicindo vostede non é certo. É unha aportación extraordinaria que fai o Estado á administración local. Nada, xa para rematar, só unha puntualización. É dicir, esa votación non decae porque vote en contra o Partido Popular, senón que decae porque os seus propios socios votaron en contra. Non se olvide. O socio de Pedro Sánchez, por sorte, non é o Partido Popular, senón que decae porque os seus propios socios non confiaron en Pedro Sánchez. Non se olvide deso. Moi ben, votamos. Votos en contra, abstención, votos a favor. Moi ben. No punto 6 existe unha petición de intervención. Un particular solicitou a intervención, así que, de acordo co regulamento orgánico, dispone de 5 minutos para facer a súa intervención. Moi ben, en primer lugar, eu son o representante da Asociación Galega de Familias Numerosas aquí en Pontevedra, na provincia de Pontevedra. Queremos agradecer a inclusión deste punto no orden del día, facer unha pequena redacción das nosas propostas de apoio ás familias numerosas nos concellos. Os custos do fillo actualmente en Galicia estímanse que de media, desde o seu nacemento, son de 13.000 euros para os pais dende os 0 hasta os 24 anos, 13.000 euros anuais. As familias numerosas constituyen un colectivo de gran peso no conxunto da sociedade, tanto en términos cuantitativos como pola súa achega económica e social. Son grandes consumidores, polo tanto, isto é unha razón pola cual deben ser fomentadas as familias numerosas. Actúan como motor económico e social en base ao capital humano que achegan, algo de vital importancia en moitos municipios galegos, amenazados por un grave despoamento. En 2021 hai registradas 26.000 familias numerosas, das cales 23.000 son familias de categoría xeral e 2.500 de categoría especial. En Pollo son 235 en 2023. Son as únicas que garanten a sustitución da poboación, para que son necesarios 2,1 fillo por familia. Achegan poboación activa e, por tanto, contribúen máis que ningún outro grupo a construir o futuro. As ordenanzas fiscais e precios públicos con precios bonificados para familias numerosas no Concello de Pollo. Según os datos que contamos, hai unha caixa de benvenida aos fillos nacidos no Concello no ano 23 e o 50% de bonificación no IBI se a renda familiar é inferior a 30.000 euros. Desde a Asociación de Familias Numerosas de Galicia reclamamos
unha serie de propostas. Primeiro, coordinación, que se creen as bases ou órganos para a coordinación efectiva coa Asociación en Defensa dos Dereitos das Familias mediante convenios de colaboración ou cooperación. Que se establezca un calendario de datas e interlocutores concretos para analizar as distintas medidas propostas neste documento para o ano 23-24. Que se cree un registro 24-25, que se cree un registro de familias numerosas que inclúa no mesmo unha casilla para especificar a condición de familia numerosa de categoría especial ou xeral. 2. Participación familiar, que se dea audiencia á Asociación de Familias Numerosas de Galicia na discusión das ordenanzas municipais. Que se establezcan os mecanismos necesarios para a implicación efectiva desta entidade, a GAFAN, como principal coñecedora da realidade das necesidades das familias e máis dos fillos. 3. Cooperación social bilateral, que o Concello promocione o asociacionismo das familias numerosas e coopere, mediante o seu sostenimento, a participación de proxectos sociais. Que o Concello aproveite os recursos e a experiencia da nosa asociación para contribuir a mellorar a atención ás familias numerosas do municipio. 4. Criterios para a concesión de becas e axudas. Aplicar o criterio de renda neta per cápita en todas as axudas e bolsas e, sobre todo, nos impostos municipais, como criterio xusto e obxectivo, para determinar a capacidade adquisitiva real das familias, tomándose como referencia a división que fai o título de familia numerosa con respecto á renda das familias e como categoría especial e xeral. Que non se establezcan límites absolutos de ingresos que deixan sempre fora as familias numerosas cuxa renta pode parecer a primeira vista elevada e que non teñen en conta as cargas familiares que soportan, como dicimos antes, 13.000 euros por fillo e ano dende 0 ata 24 anos. Conciliación, incentivar a natalidade e protexer as familias con fillos mediante axudas locais directas por nacemento, becas comedor, axudas para sufragar a volta al cole, extraescolares e escolas do Nadal e verán. Protexer as familias con fillos mediante axudas locais por fillo a cargo, a partir do terceiro fillo, mentras sexan membros da familia numerosa. Tasas e precios públicos. A carga familiar que soportan as familias numerosas é a carencia de igualdade de oportunidades respecto ao resto de cidadáns. Deben ser tidas en conta nas tasas e precios públicos municipais. Esta consideración cara ás especiais circunstancias das familias numerosas ha de traducirse en bonificacións nos principales impostos a aplicar e o criterio de renda per cápita. Imposto de bens inmobles, aplicar a bonificación ás familias numerosas en tasas de basuras e sumidoiros, aplicar unha bonificación no consumo de auga. Poñemos, por exemplo, a bonificación que aplica o Concello de Arteixo, que bonifica o 50% no consumo de agua para as familias numerosas. Incremento no desconto das escolas deportivas municipais, que sexa específico para as familias numerosas. Descontos da escola, en su caso, de música e piscina. 7. Vivenda, que se promovan vivendas de protección oficial municipais de tamaño adecuado para as familias numerosas, cunha superficie mínima de 120 metros cuadrados. Reservar unha cota obligatoria en todas as promocións VPO municipais para as familias numerosas, como primeira medida para garantir o dereito ás vivendas destas familias, recollido na Constitución. 8. Facilitar a mobilidade e desplazamientos, que se reserven plazas de aparcadoiro para as familias numerosas preto dos centros de saúde e edificios administrativos. Un vehículo por familia, así como para as mulleres embarazadas a partir do 5º mes de embarazo. Lecer e deporte, que se facilita o acceso das familias numerosas aos espacios culturais de lecer municipais, cuya tarifa especial, por exemplo, un precio máximo por familia. Nas ordenanzas fiscais reguladoras de tasas por utilización ou cursos nas piscinas e instalacións deportivas municipais ou incluir bonificacións do 30% e do 50% respectivamente para as familias numerosas de carácter xeral especial, tanto para abonados como para os cursos individuais, xa que moitas delas teñen que estar inscritos todos os fillos para que se fagan os descontos pertinentes, perxudicando as familias numerosas. Todas estas medidas atendendo o número de familias numerosas residentes no Concello e, por tanto, os posibles beneficiarios non supón un gasto grande nos orzamentos municipais, todo o contrario. Isto supone unha axuda importante para as familias residentes, unha inversión para o Concello, xa que axuda a afianzar a residencia neste Concello, ademais de atraer outras familias con fillos e fillas. Moitas gracias. Gracias. Ben. Esta tamén unha emenda plantexada. Vale. Sí. Neste punto, na proposta de modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles, tamén hai unha emenda que presenta o Bloque Nacionalista Galego.
Vale. Ben, boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, saludar e dar as gracias ao representante da Asociación Galega de Familias Numerosas por acompañarnos neste pleno e por a súa intervención, pero tamén pola defensa de miles de familias en toda Galicia, especialmente das máis de 200 familias que forman parte deste colectivo e que temos aquí no noso municipio. Unha labor que puiden comprobar personalmente xunto co alcalde durante estes anos que vimos traballando e que tamén foi determinante para impulsar esta iniciativa que traemos hoxe ao pleno. Propoñemos unha modificación de ordenanza fiscal reguladora do imposto de bens inmobles para incorporar unhas modificacións na cota do IBI reais, necesarias e xustas, as que se poidan acoller a inmensa maioría das familias numerosas de Poio. Desta maneira, as familias numerosas verían bonificado o seu recibo como mínimo nun 40% da cota, cun 10% máis por cada fillo adicional na unidade familiar. A outra novidade principal é que se introduce, ademais, un criterio de renda verdadeiramente xusto e progresivo, que é o que vai permitir acceder a esta bonificación a gran maioría das familias numerosas que temos en Poio. Así, tómase como referencia o Indicador Público de Renda de Efectos Múltiples, o IPREM, que se calcula cada ano, o índice utilizado para este fin é o indicado pola Asociación de Familias Numerosas. Especificamente, para poder beneficiarse desta bonificación, a renda da unidade familiar dividida polo número de membros non poderá superar o dobre do IPREM. O IPREM para 2024 sitúase en 7.200 euros en 12 pagas. Isto quere dicir que unha familia numerosa de, por exemplo, un matrimonio con 3 fillos poderá haber reducido o seu recibo do IBI sempre que os seus ingresos familiares non superen os 72.000 euros. Desta maneira, recóllense así as dúas demandas principais deste colectivo para o acceso ás bonificacións, a progresividade e o criterio de renda per cápita, que non se tiveron en conta, como xa advertimos, tanto nós como a propia Asociación de Familias Numerosas na última modificación aprobada polo anterior goberno. Introduciron unha bonificación lineal, non progresiva, e sen ter en conta a renda per cápita, e iso provocou que só se poideran acoller unhas determinadas familias de entre as máis de 200 familias numerosas que temos no noso concello. Polo tanto, esta modificación que traemos hoxe non é unha ocorrencia ou un posicionamento partidista, é traer ao pleno a demanda das familias, por xustiza, por oportunidade e para cumplir os nosos compromisos, os do noso programa de goberno. En este punto, quero volver a referirme ao colectivo de familias numerosas que hoxe está aquí representado, porque hai case 8 anos estando na oposición, achegámonos a eles, como a tantos outros colectivos, para coñecer a súa situación e as súas demandas, pero sobre todo para saber como podíamos nós, dende a corporación, en un futuro, desde o goberno local, axudar a estas familias. E froito do traballo co colectivo, en maio de 2023 presentámonos ás eleccións cun programa que incluía medidas para aforrar 400.000 euros a todas as familias de Poio, tamén as familias numerosas, porque temos claro que invertir nas familias é apostar polo futuro de Poio. A confianza que depositaron en nós as familias de todas as parroquias, as cidades, transformou estas propostas nun compromiso de goberno, en unha folla de ruta que estamos a seguir, traballando para que Poio sexa o mellor lugar para formar unha familia e darlles unha vida mellor, e trazamos, como dicía, esa folla de ruta que hoxe seguimos cumprindo ese itinerario cun novo chanzo, que é a aplicación de bonificacións, de verdadeiras bonificacións, ás familias numerosas de Poio. Ten a palabra. Sí. Sí, un pouco, non sei se podo explicar a emenda Claro, ou primeiro. claro. Vale. Sí, sí. Bueno,
Respecto deste punto, bueno, aproveito tamén para saudar novamente ao representante que está hoxe aquí, galego, de Familias Numerosas. E, bueno, nos quixemos facer unha aportación, e por iso fixemos unha emenda de modificación ao texto que se presenta por parte do, bueno, que se leva por parte de Alcaldía, e a mesma o que pretende precisamente correxir aquela porcentaxe de familias que poidan verse neste momento perxudicadas pola bonificación. Explícome por qué. Partíamos de que había unha bonificación que era do 50% e para moitas das familias que entran concretamente no rango dos 3 fillos en función tamén da renta, van ver minorado esa bonificación nun 10%. Entón, nos facemos a seguinte proposta. En base ao texto que se presenta dende a Alcaldía, propoñemos que se modifique o apartado 4 do artigo 6, concretamente no punto 1, onde di terán dereito a unha bonificación do 40% que diga terán dereito a unha bonificación do 50%. O que propoñemos é que se modifique a cota íntegra da que se parte. Precisamente vostedes expoñen que o que se pretende con esta modificación é favorecer a un número maior de familias. Nos o que non pretendemos é perxudicar a unha parte por beneficiar a outra. O que se trata é de no seu conxunto e con todas as características que presenten as diferentes familias numerosas, pois que todas se poidan ver beneficiadas. Entendemos que si levamos a cabo esta modificación partindo da conta íntegra do 50%, moitas das familias que neste momento podían acceder a esa bonificación, pois non se van a ver perxudicadas, van poder tamén acceder á mesma bonificación sen ter unha reducción do imposto e a vez completamos o que é a proposta do Partido Popular. Explicar que esta sería a proposta e a modificación que traemos. O obxectivo desta proposta, como ben decimos, é que se manteña esa bonificación que xa estaba vixente, que se engada a proposta que vostedes fan e despois a respecto tamén do texto tería que cambiarse dentro da táboa de bonificación, pasaría a ata 3 fillos 50%, ata 4, 60%, ata 5, 70%, ata 6, 80%, 7 ou máis o 90%. Entendemos que é unha emenda que quere completar, unha emenda que quere integrar, queremos presentar unha emenda que sexa equitativa e, sobre todo, que eu creo que o que todos queremos hoxe aquí é que no seu conxunto, pois todas as familias numerosas pois se poidan ver beneficiadas desta modificación. Entendemos que é unha modificación que non vai a supoñer grandes cambios do texto que vostedes presentan. E, bueno, dentro da nosa oposición constructiva, con ganas de aportar, mellorar e completar e, sobre todo, dar respostas a aquelas familias que se poidan ver perxudicadas, traemos esta emenda para a súa aprobación antes de aprobar o texto que vostedes elevan a pleno. Partido Socialista. Sí, bueno, agradecer a Vicente a súa explicación bueno, festexamos que este aquí explicando pois, o seu posicionamento e demais. Como se ten dito, o problema que temos con esta bonificación é que realmente a maioría das familias, é dicir, Pollo ten ao redor de 237 familias que son familia numerosa, a maioría destas familias teñen 3 fillos, e esas persoas se verían perxudicadas por esta modificación da ordenanza fiscal, porque, efectivamente, pasarían a ter unha bonificación do 40%, como se ten dito, que implica que terían que pagar un 20% máis. É dicir, se teñen para facer números redondos, pagan un IBI de 100.000 euros, de 100 euros neste caso, 100 euros, e se bonifican un 40%, terían que pagar 60 euros, e se bonifican o 50, terían que pagar 50 euros. É dicir, a diferencia entre un e outro é dun 20% de incremento, que son o maior número de
de familias numerosas teñen esta circunstancia. A maiores, si, por exemplo, hai familias numerosas que son de 2 membros, non? Con fillos que teñen unha discapacidade que tamén se consideran familias numerosas. Bueno, pois nese caso tamén verían aminorada a renta a renta tope para poder acceder á bonificación, porque estamos a falar de os 2 proxenitores máis os 2 fillos serían 4 veces o IPREN, polo tanto estamos a falar de que esa cantidade é inferior aos 30.000 que están fixados na actual ordenanza fiscal en vigor, porque temos unha ordenanza fiscal que bonifica o 50% do IBI en aquelas familias numerosas que teñen uns ingresos no IRPF inferiores a 30.000 euros. Por lo tanto, claramente estas familias que teñen 3 ou menos fillos se verían perxudicadas por a modificación desta ordenanza. E logo, bueno, isto se vai incrementando nun 10% hasta un total de 8 fillos, non creo, ou máis, non creo que, bueno, que haya moitas familias actualmente con ese número de fillos en pollo, pero, en calquer caso, isto é unha cortina de fume, señor alcalde, porque, na realidade, vostede, como falaba do programa electoral, o que prometía no programa electoral era bonificar o IBI e pasalo do 4,7 ao 4,3. Fixo manifestacións en varias ocasións, recorreu o Concello, rodearon o Concello, fixeron unha serie de eventos públicos significativos, porque vostede pretendía aminorar os ingresos do IBI en 800.000 euros. O verbalizaba así e decía que iban a ser responsables, podrían non ser responsables, pero que iban a ser responsables, por eso planteaban non reducir o IBI ao mínimo, que sería o 4, senón pasalo ao 4,3, é dicir, reducilo exactamente 4 puntos. Bueno, pois non o fai. Aquí a propia interventora fija a cuantía e o fai de maneira lineal, é dicir, establece que se hai 235 familias no noso municipio e a taxa media de IBI por familia de recibo son 297 euros, pois establece que esa cuantía podría rondar os 69.000 euros. Estamos a falar que vostede prometeu unha rebaixa significativa e lineal a todas as familias, é dicir, as familias numerosas e as familias, non sei como denominar, os restos das familias que teñen un fillo, que teñen 2, e que ao mellor a súa situación económica pode ser incluso moito máis difícil cunha familia numerosa que poida ter 4 fillos, é dicir, se dan todo tipo de circunstancias, hai familias numerosas con problemas económicos e hai familias que non son numerosas que tamén teñen problemas económicos. Nós estamos a favor da bonificación, evidentemente, de feito, o levamos a cabo dentro do goberno para fixar esa bonificación do 50% hasta un máximo dos ingresos anuais no IRPF de 30.000, polo tanto, estamos a favor, pero o que nos chama a atención é que moitas familias se van a ver perxudicadas. E vemos, ademais, que é unha cortina de fume para non cumplir o seu programa electoral, porque a mes vexo que vostede fixo referencia ao programa electoral, pero non é só o programa electoral, senón a toda esa movilización que generou moita crispación no noso Concello, porque vostede facía unha oposición intensa, por definirla dunha maneira moderada, e, evidentemente, o que está facendo é non cumprir o programa electoral. E o que fai unha cortina de fume para que pareza que realmente está cumplindo co programa electoral, pero non o está facendo. Vostede prometeu baixar o IBI do 4,7 ao 4,3. Ademais, o prometeu facer nos 3 primeiros meses de goberno. Xa vai alá ano e medio e seguimos sin a baixada do IBI. Polo tanto, creemos que na maioría das familias numerosas do noso municipio esta modificación da ordenanza fiscal vai en contra dos seus intereses. É dicir, a maioría vai a ver como esta bonificación representa un pago a maiores do 20% do que estaban pagando a día de hoxe. Polo tanto, non nos parece a mellor das solucións. Sí. Ben.
En relación á emenda da señora Caldas, estou segura de que a presentou coa mellor das intencións, vaya por diante, Pero claro, é que aquí o problema principal é que vostedes aprobaron en 2021 unha bonificación sen escoitar as familias, nen tampouco as advertencias que lle fixemos dende esta bancada. Antes comentei que dende hai 8 anos vímonos reunindo coa asociación, traballando para levar propostas serias e xustas. E que o que presentamos hoxe é froito dese traballo, pero antes deste momento xa o intentamos. De feito, en 2017 presentamos unha moción que xa recollía criterios progresivos e de renda per cápita e vostedes votaron en contra. En 2019 presentamos outra moción cunha proposta realista de rebaixa do IBI para a veciñanza en xeral e as bonificacións conforme pedían as familias e volveron a votar en contra. E en 2021 vostedes fixeron unha modificación que por un lado tiña aquela subida ilegal do IBI que se recordan, recurrimos ante o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, ella se anulou, pero tamén esas bonificacións que con todos os respetos foron chapuceiras, a verdad, cun límite de 30.000 euros de ingresos anuais por cada familia numerosa. Entón, teño unha pregunta para facendo un inciso na miña intervención para a señora Caldas e para o señor Agís. Saben vostedes cantas familias de Poio se poideron acoller a bonificación que aprobaron vostedes? Pódenme dicir cantas familias se beneficiaron da súa bonificación? Sábeno? Bueno, interveño ahora e despois interveño no meu tempo contabilizado para non desgastar o tempo da seguinte intervención. A miña pregunta é, vostede como representante do Goberno ten un estudio previo unido a esta proposta que fai mención, ademais, a interventora, ese estudio previo, e non está unido ao expediente? Aí tiña que estar precisamente ese estudio previo con esos datos que vostede me está preguntando a min como oposición. Non sabe. No, eu non contestei. Vostede? Eu despois... Desculpe. A pregunta fixena parece que está... A pregunta tema que contestar. Claro, de cando gobernábamos, non. Entón, vamos a ver. Cando nos fixemos a bonificación... Sí. Vale, cando nos fixemos a bonificación foi efectiva un ano máis tarde, evidentemente. Vale. Nun ano máis tarde e despois entraron a gobernar vostedes. Vostedes veñen aquí... E nos presentamos, solicitamos dende a oposición saber cantos se habían beneficiado. Dende a oposición, xa o sabíamos. Eu despois, na miña intervención, daré os datos que considere pertinentes ao respecto da emenda que estou defendendo, pero eu reitero, vostedes como goberno, porque non somos oposición, vostede como goberno trae aquí un estudio previo que indique que efectivamente hai familias, máis familias ou menos familias que se están beneficiando desa bonificación. Si o teñen, o seu deber como goberno é aportalo, porque vostedes teñen os datos, non? Non estou aquí no Concello para saber os datos que vostedes manexan, pero o mínimo é que vostedes presenten eses datos, non que non lo pidan a nós. Eu lle podo decir os datos que nós podemos manexar, pero pero non son os datos, son estadísticas que poden estar publicadas. Si, son do BNG. Do BNG. Son seus, do seu goberno. Nosos non, serán dos veciños de Poio. Vale, eu repito, eses son os datos nos que se basaron vostedes para facer esta bonificación. Sabe as familias que se beneficiaron da bonificación? Sí ou non? Sabe o vostede que está no goberno? Eu sí, sabe o vostede. Por favor, pode dalo o dato. Sabe o vostede, a pregunta é miña. Sabe vostede? O dato de 2024 non o podo saber porque vostedes non o facilitaron. Tampouco, non o facilitaron vostedes. Pero se estábamos na oposición e pedimos os datos e nos tiñamos os datos na oposición. Vostede na oposición non nos ten? Pois terá que pedilos como facíamos nós. Hai que adaptarse á situación. Cambiaron os tempos, agora non goberna, agora está na oposición. No, pero que o papel que está, no, pero que estamos facendo, estamos revertindo. Está contestada. Señora Gis, de acordo. Señora Gis, vostede sabe? Sabe vostede?
Señora Gil, sabe vostede cantas familias de pollo se bonificaron? Lle digo, me deixa? Sí, sí. Evidentemente poucas, e sabe por qué? E o que está dicindo é tremendamente perigoso. E sabe por qué? Porque este tipo de bonificacións son potestativas, son bonificacións... Non fagas estiños, Claro, que ademais queda mal na foto incluso. Bueno. O que quero decir... Sí. O que quero decir, estas tenas que solicitar o interesado, vale? Entón, claro, nós dentro dun ano podemos solicitar canta xente se acolleu a esta proposta e ver que a maioría da xente non o solicita. Por eso é tan importante que cumpla co que di vostede nas mocións que di cumplir. Que é baixar o tipo, porque así baixando o tipo se é lineal con todo o mundo. Porque a xente non está pendiente se o ten que solicitar ou non o ten que solicitar, porque a xente traballa e non ten tempo. E, polo tanto, entre que as familias que teñen menos de 30.000, que teñen ingresos superiores a 30.000 euros son moitas, no caso das familias numerosas e noutras familias, a xente que pode acceder a este tipo de bonificacións, igual que aquí, porque aquí fai unha valoración de que vai a minorar en 60 e tantos mil euros. Sabe que non é certo, porque aquí isto é un cálculo lineal que fai a interventora porque vostede non fixo estudo económico. É dicir, para facer unha modificación da ordenanza fiscal hai que facer un estudo económico que vostede non fixo. Polo tanto, a interventora vese obligada... Non, déxeme falar se me pregunta. Xa me contestou que non me contesta. Entón, dentro dun A ano... pregunta era se sabía o número. Despois, no seu turno, xa se estende o que queira. A pregunta era, sabe o número de familias que se viron bonificadas, sí ou non? Poucas, di poucas. Voulle dicir, voulle, como di a compañera Caldas, voulle ilustrar. Pois, 7 foron as familias que se poderon acoller a bonificación que vostedes presentaron. 7, nin máis, nin menos. Entonces, pois, vostedes me dirán, de 235 familias que temos en Poio, por favor, se tan amable, puderon acollerse 7 familias. E, polo tanto, non lle podemos aceptar esta emenda porque esta é unha bonificación na que traballamos coas familias numerosas, cos técnicos municipais, con informes, e as súas estimacións, pero sobre todo baseadas nas demandas do colectivo e pensadas para que poidan acollerse a ela a inmensa maioría das familias numerosas de Poio. Esa é a realidade. E sirva esta proposta tamén para, bueno, para desmentir o ridículo que fan dicindo, escoitándoos, porque basicamente o que temos que facer é corrixir unha bonificación presentada por vostedes, porque, como xa lle explicaron antes e agora as propias familias numerosas fronte á actuación, á bonificación que fixo o seu goberno e a que só se poideron acoller 7 familias de Poio, esta é unha bonificación a que se poderán acoller a inmensa maioría das 235 familias numerosas que temos en Poio. Esa é a realidade. En relación á rebaixa do IBI, que prometemos que levaríamos a cabo, creo que vostedes, de tanto mentir, pensan que o que din se vai a converter en realidade. Vamos a ver, no 2019 nos levamos a nosa proposta que era a rebaixa do IBI do 0,47 ao 0,43. É unha baixada xusta, necesaria e responsable. En 2019 nos comprometemos a que se gañábamos as eleccións, a levaríamos a cabo nos 100 primeiros días. Como gañamos esas eleccións, levamos a baixada a pleno e vostedes votaron que non. Eu lles fago memoria. Como tantas outras ocasións, vostedes votaron en contra. E non só iso, senón que durante os 4 anos seguintes, o 2019,
deixaron peor que nunca as arcas municipais e as finanzas deste Concello. Esa é a realidade. Aumentaron a débeda ata ser o Concello máis endebedado da provincia. Meteron máis de 1,5 millón de facturas no caixón, subiron os impostos durante a pandemia e, de feito, chegaron ao punto de que intentaron subir o IBI de forma ilegal e tivo este goberno, entonces oposición, que acudir aos tribunais para evitalo. O que en 2019 quizáis se podían facer en 100 días, hoxe, lamentablemente, por culpa de vostedes, tardaremos máis. Esa é a realidade. Tardaremos máis, porque temos que recuperar o estado catastrófico das arcas do Concello. Tardaremos máis porque aínda houbo e hai que seguir pagando as súas facturas. Pero que lles quede clara unha cousa. Fixemos a primeira baixada de impostos en moitos anos en canto chegamos ao goberno. Hoxe traemos as primeiras bonificacións serias e realistas en moitos anos. E podo anunciarlles que estamos traballando xa con un itinerario claro para cumplir outro dos nosos principais compromisos. E en canto solucionemos parte da terrible herdanza que nos deixaron, presentaremos a este pleno a baixada do IBI para todos os veciños e veciñas de Poio, que non lles quepa duda. Grazas. Sí, eu quería decirlle a Rocío que, como ben dixo ela que me iba a ilustrar, igual se ten que ilustrar vostede, porque ese dato que dá, pois lle direi que non foron 7, foron 9. Entonces, a igual a que ten que empezar a ilustrarse vostede. Un dato, por certo, que pertence ao ano 2022. Dito isto, decía o portavoz do Partido Socialista, os impostos son, este imposto é potestativo, esta bonificación é potestativa. Con isto, que estamos dicindo? Que eso non representa que a totalidade das familias accedan ou soliciten esa bonificación, co cal non significa que ese dato represente a totalidade das familias que podían ter dereito a esa bonificación. Vale? Estamos falando do ano 2022. Sería interesante coñecer os datos do ano 2023. Bueno, agora está en... 7. 22, 9. E sería interesante tamén coñecer os datos que van a sair deste 2024. Para ir centrando un pouco esta cuestión, que sean 7, que sean 9 familias as que presentaron a bonificación teñen o mesmo dereito a non verse perxudicadas que o resto. Ou acaso me está dicindo vostede que por ser 7 familias ou 9 familias non teñen dereito a que non se lle perxudique coa modificación que van a facer vostedes? O que se trata é de facer unha modificación que beneficie a todos. Dito isto, creo que o decía o representante ao inicio da súa intervención. Neste momento hai 225 familias, creo que era 35. Deste porcentaxe, 195 son de carácter xeral. Dese carácter xeral, en ese porcentaxe, representan un 92%. Eso que quere decir? Que maioritariamente as familias con 3 fillos estarían dentro dese porcentaxe, que son as familias, que son as familias que podían acceder a esa bonificación. Espera, que ainda non rematei. Neste caso, moitas delas non van poder acceder porque tamén se vai a valorar que, se non teñen unha renta maior de 72.000 euros, non van poder acceder a esas bonificacións. Vale? Entón, o que se plantexa aquí é moi fácil. Se vostede teñen a intención de querer favorecer a totalidade de todas as familias numerosas, se neste momento había familias numerosas que se viñan beneficiando de esa bonificación, por un número pequeno que sexa, que non representa a realidade, refírome, porque non todo o mundo solicita as bonificacións. Hai moita xente que ten dereito e non solicita as bonificacións. Por falta de información, por non querer facer o trámite, polo que sexa, non a solicita, co cal non é un dato 100% real. Entón, se agora podemos completar esta medida
e partir da base impoñible de 50, o que vamos a facer é que ese porcentaxe mínimo que vostedes din e que xa se verá se é mínimo ou non se vai a ver perxudicado. E a outra porcentaxe que se podía ver perxudicada, pois con esta modificación tamén se vai a ver favorecida. Entonces, eu creo que é unha proposta que completa, que suma, e o que se trata é de tomar unha decisión que favorezca a todo o seu conxunto e non causar ningún prexuicio, porque xa que estamos modificando, pois modifiquemos e non causemos ningún prexuicio. Eu non sei se a vostedes xa lle trasladaron algunha queixa, pero con nós hai familias que se puxeron en contacto e que trasladaron que evidentemente esa bonificación para eles, con esta modificación que fan, vai a variar, porque antes tiñan unha bonificación do 50 e agora van a ter unha bonificación do 40. Entón, nós o que estamos plantexando é, vale, vamos a votar a favor, pero modifiquen esa base e así, pois, a totalidade das familias se van a poder beneficiar. Sí, Partido Socialista. Sí. Bueno, o que é o colmo dos colmos, señora Rocío, é que a culpa das súas promesas incumplidas sexan da oposición. É realmente sorprendente. E que fale vostede de débeda, que nada máis entrar pideu 2 créditos e que subeu a débeda do 55% ao 61%, que fale de débeda, co nivel de gasto que teñen, co nivel de gasto e dos informes de intervención que lle falan continuamente de contención de gasto, que vostede fale de gasto co derroche que se está sufrindo agora neste Concello, me parece insólito. Bueno, fala vostede de que se fixo con informes. Non, a propia interventora pon de manifesto que falta o estudio económico. O estudio económico que permite analizar exactamente esta medida que implicación ten. E logo é certo, e debería recoñecelo, quero dicir, non é, sabémolo todos, é dicir, hai determinadas persoas de familias numerosas que agora poderían acollerse e que non o van a poder facer. E hai familias numerosas que tiñan unha bonificación do 40% sobre a base imponible, que é o valor catastral da vivenda, que non o vai a poder, vai a verse perxudicada en 10 puntos, que representa un 20%. É a realidade. E logo di vostede que a nosa medida se puderon acoller. Non é que se puderan acoller. A nosa medida se pudo acoller todo o mundo que fora familia numerosa, en réximen especial ou en réximen normal, é que tuveron os ingresos anuais no núcleo familiar inferiores a 30.000 euros. Vale? E se podirán acoller, pero é potestade, hai que solicitalo. Hai que instar ao Concello para que lle apliquen, vale, a bonificación. Non quere decir que se puderan ou non se puderan. Quere decir que hai xente que pudo e non o solicitou. Vale? Polo tanto, seamos honestos, digamos a realidade, e a realidade que hai xente que neste caso se ve perxudicada. E logo, cando a medida que suman fillos, evidentemente, a situación é mellor, e o recoñecemos. Canto máis fillos tes e máis a capacidade de ingreso é maior, máis bonificación hai, efectivamente. Pero, bueno, eu creo que o criterio que fixou o goberno anterior era un criterio razonable. É dicir, aqueles persoas que teñen baixos recursos se sufren unha bonificación, que vamos a ver que é unha bonificación, a ver, tampouco é sobre a vivenda habitual, a vivenda do núcleo familiar, tampouco vamos a pensar que vamos aquí a volvernos locos. É dicir, senón dentro dun ano veremos canto implica de bonificación real e canto supón sobre o total de recadación do IBI, que resuman 2,5 millóns, creo recordar. Estou falando de memoria, viña no informe de intervención. Ao redor de 2,5 millóns e o cálculo está falando de 60 e tantos mil. Quero dicir, ben, vostede prometeu a súa promesa electoral, esas mocións que vostede truxo aquí, representaba baixar o tipo impositivo do 4,7 ao 4,3, que implicaba máis de 800.000 euros de baixada na recaudación do IBI. Vale? Eso é o que vostede truxo aquí mediante mocións, fixo manifestacións, mobilizou a toda a veciñanza de Pollo, precisamente porque vostede decía que eso se podía facer, que era sensato
e que era razonable, e que era consciente da situación, porque vostede vende esta burra da débeda, leva vendendo moito tempo, que era consciente da situación, por iso quería ser responsable e planteaba o 4,3. Claro, cando está dentro, xa o de cumprir promesas xa é máis complicado. Xa remato. Sí, ben, grazas. Non se preocupen que, vamos a ver, non se sabe, é posible que desas sete familias e 9 familias, señora Caldas, 7 no 22 e 9 no 23, ao revés, no 22 9 e no 23 7, poidan acollerse posiblemente incluso a un porcentaxe superior do 40%. Esa é a realidade. Non estamos... Primeiro, non van a ser 7, senón van a poder facelo 235. E desas 7 que se acollían ata o de agora, é posible que se beneficien inda dunha porcentaxe superior. Entón, eu lles pido, por favor, que sexan honestos sexan honestos con vostedes mesmos. Se non se acolleron as bonificacións é porque non cumprían os requisitos, non porque, están traballando e non teñen tempo para presentar a petición. Non cumprían os requisitos, por favor. Segundo os últimos datos, temos, insisto, 235 familias numerosas, é dicir, máis de 1000 veciños que pertencen a unha destas familias que teñen un papel fundamental no futuro do noso concello. E, ademais, ante o reto demográfico no que nos encontramos, estas familias son un piar que sosteñen os servizos públicos, as pensións, os núcleos de población, son fundamentais. E, ademais, funcionan, en certa medida, como motores da economía local, porque precisan vivendas, precisan vehículos máis grandes, máis gasto en alimentación, en roupa, en consumo, material escolar, de todo. Ademais, aportan un capital social e humano crucial para a sociedade. A cambio, estas familias tamén fan un gran esforzo económico e persoal e se enfrontan a moitas necesidades e tamén a ideas preconcebidas, porque témolo debatido moito aquí neste pleno con vostedes. Lémbrense que non era como vostedes dicían, unha de cada 3 familias numerosas non chega a fin de mes, señoras e señores. Esa é a realidade. Ademais, polas súas necesidades, vense penalizadas en suministros básicos, que aquí falábamos de auga, electricidade, tanto falamos coas familias numerosas, normalmente e naturalmente da vivenda. Por iso, hoxe continuamos e vamos a seguir co noso programa. É un programa que vai dirixido ás familias, redactado coas familias, que foron elas mesmas as que nos deron a súa confianza, e hoxe aquí damos un novo paso para devolverlles a confianza, suavizando a carga fiscal dun colectivo fundamental para o futuro do Concello de Poio, e seguimos camiñando para darlle unha vida mellor ás familias numerosas de Poio. E non se preocupen, señora Gis e señora Caldas, que van a poder vostedes votar a favor da rebaixa do IBI neste pleno. Próximamente, non se preocupen. Grazas. Moi ben. Para todos. Bueno, sí, votamos a emenda primeiro. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstención. Queda aprobada a proposta de modificación. Ben, simplemente unha pequena intervención. Primeiro, dar as gracias á Asociación de Familias Numerosas de Galicia, que levamos bastantes anos traballando con eles, e no seu día, cando se truxo a proposta con ese corte de 30.000 euros, xa todo o mundo recoñecía que moitas familias quedarían fora por, en este caso, polo importe que se poñía e porque casi era imposible cunha familia numerosa o feito de sobrevivir con eses 30.000 euros. O que se van a facer aquí é unha petición da propia asociación e das propias familias, e seguramente desas 7 familias que se puderon acoller no último ano,
pois moitas van a quedar dentro, incluso van a incrementar a súa bonificación. E por cousas que se comentaron aquí, respecto a baixada do IBI do 0,47 ao 0,43, os únicos responsables de que non se este en vigor, hoxe en día, hoxe, foron os que no seu día votaron en contra. Este grupo votou a favor desa rebaixa. Logo, se non está hoxe en día en vigor, foi polos que votaron en contra desa proposta. E, como ben decía a compañeira, non se preocupen, que nos temos moi claro cales son as nosas propostas, e moi pronto tendrán noticias e novidades sobre esas promesas que nós sí que cumplimos. Que sucede? Que outros, como deixaron o Concello como deixaron, pois se falaba aquí de que tuvemos que pedir 2 préstamos nada máis chegar. Sí, tuvemos que pedir 2 préstamos. Un foi para pagar íntegramente facturas, outro para comprar a gardería, a antiga gardería de Campelo, e para pagar facturas, e ademais deso, tuvemos que destinar o máis provincia, o antigo Plan Concellos, tamén casi 350.000 euros, tamén para pagar facturas. Logo, hoxe ainda tuvemos aquí tuvemos que traer facturas da súa época. Logo, nada, eu creo que hoxe é unha boa noticia. Desde que chegamos ao goberno, despois de moitísimos anos, se baixaron os impostos dos vados, se baixaron as viñetas dos vehículos, e agora se baixan as familias numerosas e seguiremos baixando impostos. Moi ben. Punto 7. Sí, claro. Eu paguei o mismo. O ano pasado. Quería que constara en alta a petición que facemos do estudio que se fixo, do estudio económico a respecto dos datos que aportaba a portavoz e que se facilite a oposición, porque a información é un dereito e nós tamén temos dereito a ter esa información que vostedes non facilitan. Outra cousa. O estudio que se fai para esta proposta está feito pola interventora e polo propio tesoreiro. Que vostedes non coñezan os datos dos anos 22 ou 23 non é culpa deste goberno. Eso é preocuparse antes de presentar unha emenda, pedir información e antes de saber que se metía a pata, pois podían pedir información. Hoxe descubriron aquí que foran 7 familias. Ben, punto 7. Aprobación definitiva do estudio de detalle para reaxustar alineacións e rasantes da avenida Antelo Mariño, Rúa Benigno Esperón e Rúa Baliña. Sí, a proposta que foi dictaminada favorablemente pola Comisión de Urbanismo. Alguna intervención? Non fan vostedes intervención? Nada, simplemente é unha aprobación definitiva a un estudio de detalle que se presentou pois para reaxustar as aliñacións e as rasantes na avenida Antelo e Mariño, a esquina coa rúa Benigno Esperón e a rúa Baliña, e que, bueno, redundará no crecemento do noso municipio e, polo tanto, en beneficio de toda a veciñanza. Aprobación definitiva, que se aprobou favorablemente, se dictaminou favorablemente por todos os grupos na comisión. Sí. Sí. Marca alguna intervención? Sí, mantemos o voto non. Bueno, nos vamos a votar a favor, pero, bueno, parece... A señora Rocío fai aí uns comentarios que parece que o fai o Concello. Este é un particular que fai a modificación de alineacións e rasantes, vale, para mellorar a situación do seu frente, porque tiña uns problemas de precisión na planimetría. E a instancias dun interesado, vale, que leva esperando tamén un tempo para que se resolva este tema. Non, porque me pareceu deducir do seu comentario como que vostedes habían impulsado unha modificación que lle representa unha mellora para a veciñanza. Vale?
O sea, isto é un particular que solicita unha solución e que tiña que estar resolta xa hai tempo porque o presentaron, o sea, levan esperando uns bons meses. Que mal leva vostede a oposición, No, compañero. que pasa que fai unhas interpretacións o que ten que facer que non ser sei máis onde rigurosa saca, e non contar milongas, porque son moi de contar milongas. Era o seu, así o demostraron as urnas. Ben, votos a favor? Moi ben. O punto 8, existe unha moción presentada polo Partido Socialista sobre a brutal suba do 64% no canon de Sogama aos concellos, e creo que tamén aquí hai unha emenda que presenta o Partido Popular. Pasaron copia. Sí, bueno, con respecto á emenda, que creo que isto é unha emenda de sustitución, por lo tanto non cabe debate desta emenda. É claramente unha emenda de sustitución que cambia todos os puntos dos acordos, por lo tanto non cabe debate por urxencia. Entón, bueno, insto ao secretario a que evidentemente se traia ao próximo pleno se o estiman necesario ou oportuno. Sí, é dicir, o trámite vai ser igual que hasta ahora, é dicir, no turno da súa intervención falará da emenda e se votará despois. Non, a emenda non se pode debatir. Como fixemos co anterior punto, exactamente igual. O momento de proceder á votación da emenda, o propoñente terá a posibilidade de recitar a emenda. Vostedes falen do que queiran, pero isto non se pode votar, que é o que estamos dicendo. Vostede como ponente da moción ten o dereito a recitar. E logo, con respecto á moción que presenta... presenta... Esa é a diferencia, que non somos demócratas. E deixamos votar... Señor Moldes, non conte historia. A historia foi... É o ROF, é a lei, non é ser demócratas ou non ser demócratas. Non nos justificamos no ROF e permitimos que o BNG presentara a súa moción a explicar e a votar. No, a moción... Señor Moldes, é que todo... É que é unha tergiversación continua de absolutamente todo. A moción que presentou o BNG é unha modificación que engade un punto, que fai un matiz sobre non unha moción, senón a aprobación dunha ordenanza fiscal. As mocións está claro, que isto é básico, debería sabelo. Non se enfadan, manipulan pasa todo o día enfadado. Pero temos que explicarlle aos veciños como funciona isto. É unha moción. Se poden facer mocións, emendas de engádega, ou de sustitución, pero que non se pode presentar unha emenda que sustituye toda a moción, porque iso é deixar a moción sin validez, vale? Polo tanto, non se pode someter a debate nin a votación. Vostede pode falar dela, evidentemente, porque pode falar do que queira, pero non diga que vostedes son demócratas, non. Isto é a lei, vale? É a lei. E agora, con respecto á moción. Con respecto á moción... Miguel. Debatimos nos últimos plenos que Sogama facía unha subida brutal da taxa de 66 euros a 88 euros, pero que agora volven a facer outra subida para o próximo ano hasta 108 euros. Vale, vostede acaba de facer aquí un relatorio de baixada de impostos que son mentira, é dicir, baixaron 14.000 nun temiña da viñeta, é dicir, todo o que contan son absolutas milongas, que é sorprendente que aquel persona que este medianamente informado, que os escoite, e que se sorprende do nivel que tendes de manipulación, é sorprendente. E resulta que nos venden que baixan impostos e nos calcan en ano e medio, nos duplican o importe que teñen que pagar os veciños de levar os residuos de pollo a Sogama. Ojito, porque isto ten unha implicación económica brutal. O paguen no recibo ou o paguen con cargo ao presuposto, porque o pagan os veciños igualmente, vale? É verdadeiramente sorprendente. E logo, vostedes xa sabemos o que van a decir, porque este tema xa debatimos, que estos del malvado Sánchez, que é o demonio, e que lle cobra unha taxa, vale? Aquí hai que decir moito. Isto é unha directiva europea que penaliza a xestión arcaica e nefasta que fai a Xunta dos residuos. É dicir, cando os residuos se queiman, se penaliza. Cando se recicla, se bonifica. Vale?
De feito, nós, durante estes últimos anos, pudemos bonificar o recibo, é dicir, facerlle unha pequena rebaixa no recibo, creo que se facía ao redor do mes de febreiro nos 2 últimos anos, precisamente porque, co sistema que teñamos de reciclaxe, mandábamos menos toneladas a Sogama, eso nos permitiu a bonificación que tiña Sogama do 10%. Bueno, ahora se elimina esa bonificación e se duplica o custe de xestión dos residuos. E se somos honestos, e decimos a verdade cos veciños, Sogama ten varios problemas. Ten un problema dunha xestión nefasta, donde queima a basura, que non o fai ningunha outra comunidade, este sistema tan arcaico, recibiu fondos para generar plantas de compostaxe de proximidade, recibiu fondos e foron incapaces de levar a cabo as plantas de xestión para facer este sistema no que non creen, porque fixeron todo o posible por tumbar o sistema de revitaliza da Diputación. E agora, cando Europa lles penaliza, por certo, esa taxa que ven regulada en función dunha ordenanza, unha directiva europea, ben regulada polo Estado, porque está obligada a cumplilo, e transferiulle a taxa a Xunta. É dicir, ese diñeiro que vostedes falan do malvado Sánchez o cobra a Xunta de Galicia, vale? Entón, a Xunta de Galicia o que ten que facer é pasarlle ese diñeiro a Sogama para que non o teñan que pagar os veciños. Pero a realidade sabe cal é, e se fóramos honestos, o diríamos abertamente. A realidade é que o sistema que ten Sogama de queimar a basura produce electricidade. E a electricidade antes daquilo que vostedes chamaban o timo ibérico, que permitiu reducir o recibo eléctrico en 3 veces, é dicir, temos o sistema máis económico de toda Europa, ahora mismo en España, polo tanto, a electricidade que genera Sogama non lla pagan como lla pagaban antes, a precios desorbitados. Ahora lla pagan 3 veces menos. Entón, claro, ten menos ingresos. E esa taxa que vostedes din que é a culpable desta subida, que é absolutamente mentira, a cobra a Xunta, porque cando aprobou esta normativa o Estado en cumprimento da directiva europea, lle transferiu esos fondos a Xunta de Galicia. Esa é a verdade. Por lo tanto, non mintan e non poden duplicar a taxa de xestión do residuo, que é unha barbaridade. A portavoz do BNG. Sí, no respecto a esta moción que presenta o Partido Socialista, estamos de acordo con moitos dos puntos que nela se expoñen. Entendemos que evidentemente, unha vez máis, isto vai a ser un sablazo para todos os concellos, para o Concello de Poio tamén. Sería moi interesante saber se dentro do Concello xa teñen un estudio, datos ou están informados do que vai a supoñer esta suba para os veciños de Poio. Sería interesante sabelo, como vai a repercutir. A min gustaríame que tamén hoxe aquí vostedes, que sempre fan bandeira de defender os veciños de Poio, defendan os veciños de Poio e non sexan cómplices da subida que pretende facer a Xunta de Galiza, que actúen, como ben decía o alcalde ao inicio da súa intervención, con valentía e non veñan aquí a xustificar o inxustificable. O que está claro é que a Xunta de Galiza pretende facerlle un sablazo a todos os concellos con esta suba do cano, e o que teñen que facer vostedes que gobernan este concello é, evidentemente, protestar e non permitirlo, porque o que non pode ser é que sigamos cargando aos concellos con máis gastos do que todavía teñen. Respecto á moción que presenta o Partido Socialista, vamos a votar a favor. Estamos de acordo. Sí que é certo que hai un dos puntos que falan de que pretexan que os concellos reciban a cantidade do fondo ambiental polas toneladas que depositan. Nos creemos que non debería de ser só polas toneladas, senón por o cumprimento de certos obxectivos que se marquen, reducción de residuos, recollida separada, etc. Despois, referente ao plan de residuos, hai un plan de residuos que entrou agora actualmente en vigor,
co cal, bueno, pois deixaría de estar en vigor o anterior, e indo un pouco á liña xeral desta moción, creo que, bueno, pois que unha vez máis a Xunta vai a tomar unha medida que vai a afectar os concellos, vai a afectar tamén o Concello de Poio. Creo que a moción que presentan, que ademais é a moción tipo que se está presentando en todos os concellos, o que fai é botar balón foras, algo que está facendo bastante o Partido Popular e a Xunta, cando non poden abordar un problema, cando non poden xustificalo, pois o que fan é botar balóns fora e botarlle a culpa aos demais. Eu creo que este é un tema o suficientemente serio para que vostedes non veñan aquí con mocións que apunten solamente o Estado, hai que apuntar, vostedes queren apuntar o Estado, pero terán que apuntar tamén a Xunta de Galiza, que non podemos virlle aquí a lavar os trapos a ninguén. Entón, nos vamos a votar a favor. Repito, é moi importante saber a repercusión que vai a ter, que impacto vai a ter esta subida nos veciños de Poio. Por agora nada máis. Quería empezar a intervención recordándolles os 20 exemplos de emendas de sustitución que temos cando este goberno estaba na oposición. Non unha, nin dúas, pero montes de moreas, montes de moreas. Entón, nos presentábamos unha moción que se cambiaba absolutamente e non podíamos votala. Pero este goberno non fai as cousas así, porque creíamos, cando estábamos aí, que era injusto, e agora seguimos pensando o mesmo. Polo tanto, vamos a como fixemos na emenda no punto anterior, na proposta anterior que tiña unha emenda, explícase, fálase, o propoñente rexeita, e punto. Pero non, como xa anunciou, vale, moi ben, pareceme moi ben, pero non como se facía cando vostedes gobernaban, que nos presentábamos unha moción para o doble sentido da circulación na Ponta da Barca e acabábamos na Ponta da Barca na Avenida da Barca e acabábamos votando o que a vostede lles petaba. Entón, entrando na materia, gustaríame dicirlles que hai dúas sesións trouxeron vostedes aquí unha moción en relación á suba do canon que o Concello de Poio abonaba a Sogama pola xestión dos residuos. Foi unha moción que debatemos conforme ao regulamento, que tivo vostedes, señora Gis, o seu tempo para defendela, cada un o seu tempo, e que este pleno rexeitou, insisto, o 30 de xullo, non ano pasado, non. A exposición de motivos desa moción empezaba así: a Sociedade Xestora de Residuos de Galicia, Sogama, que xestiona residuos de 295 concellos galegos, tal. E así seguía, coas carillas e tal, e resulta que hoxe, a ver se me aclaro, hoxe, 25 de setembro, menos de 2 meses despois, insisto, traen unha moción sobre a brutal suba, eso sí, meteronlle aí brutal, suba do canon de Sogama, pero que empeza así: a Sociedade Xestora de Residuos de Galicia, Sogama, que xestiona os residuos de 295 concellos galegos, estableceu, é dicir, o mesmo, é que é igual que a que debatemos en xullo. De verdad, ata os acordos, bueno, sí, vale, introduce algo, pero... No, pero a ver, é que non mirou. Punto número 1, mantero, isto en xullo, mantero o canon actual imposto aos concellos galegos adscritos a Sogama de 66 euros. Setembro, mantero o canon establecido aos concellos galegos adscritos a xestión de residuos de Sogama de 66 euros. Punto número 2, manter a actual bonificación do 15%. Punto número 2, manter a anterior bonificación do 15% deste canon. Quero dicir, volveron a presentar a mesma moción. Quero dicir, que esta xa se rexeitou no mes de xullo. De verdade que eu, non sei, no tempo que levo nunca vira isto. A verdade é así. Vostedes pensan que isto é serio? Pois é que de verdade, é que hai menos de 2 meses. Voulle reiterar, non vou a facer a exposición porque xa a fixen en xullo, a ver se me explico, non?
Pero que sí lle vou a reiterar é que a suba do canon de Sogama ven exclusivamente das medidas tomadas polo goberno de Pedro Sánchez, cun imposto que nos perxudica e que non aplican a maioría dos estados europeos, xunto a outras medidas que penalizan a Galicia. Esa é a realidade. E vou dicir unha cousa, desde que debatemos esta emenda, o único que fixo algún movimento para axudar os concellos e os veciños, quen foi? Ai, sorpresa, o goberno de Alfonso Rueda, que co obxectivo de paliar o impacto provocado polas decisións do goberno central, se comprometeu a que o goberno galego asumirá o ano que ven o 60% da suba do canon. Esa é a realidade. Outra vez, só o goberno do Partido Popular sae ao rescato dos concellos e dos veciños. E que tanto a Xunta como o Sogama deixaron claro que se o goberno central suprime os impostos causantes da subida, o canon manterase igual. E así, por eso presentamos esta emenda, que llevou a dicir, en lugar de volver a debater os puntos que xa rexeitamos no pleno pasado, hai 2 meses, de xullo, poden vostedes enfrontarse a Sánchez e pedirlle que deixe de perxudicar os galegos. E así, os puntos serían, primeiro, exixir ao goberno central que dea marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Segundo, exixir ao goberno central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiña dereito ata o final da súa vida útil no 2026. E terceiro e último, unha vez que o goberno central atenda a estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista para 2025. Moitas grazas. Moi ben. Ten a palabra o Partido Socialista. Señora Cochón, di tantas mentiras que é imposible entrarlle a todo. É dicir, fala da moción da Barca. A moción da Barca fíxose unha proposta de engádea, que está permitida engadirlle un punto. Vostede sustitúe a moción, vale? Lea Sorrof, que é o que ten que facer, estar informada, que para eso estáis sentada, Porque este Concello ten moitas débedas, según vostedes, pero subirse os sueldos sí que os subiron. Polo tanto, se está aí, ten que informarse e coñecer a lei que regula isto, vale? Coñecelo e non contar mentiras. Ahora, dice que o señor Feijóo que é o único que fixo que vai a financiar o 60%. Collo, plan de cooperación que lle pertence aos concellos e o quita dai. A mí que máis me dá que me quiten do bolsillo esquerdo que do bolsillo dereito. Yo están quitando igual. E que non contan unha verdad. É dicir, é completamente ridículo. É dicir, e di vostede que presentamos a mesma moción. Mira, non é verdade, señora Cochón. Os 2 puntos primeiros son os mesmos. Mira, aquí pasou o seguinte. Aquí primeiro anunciou Sogama que pasaba de cobrar e que non lle quero mentir, é que a mí me gusta falar con datos, de 66 a 88, vale? E presentamos unha moción, porque nos queixábamos de que pasaba de 66 a 88, vale? Pero que agora nos anuncian que pasa a 108. Entón, presentamos unha moción. E os puntos primeiros o que din é que se volva a cobrar o que se cobraba antes. É o mismo punto. Pero logo que vostede non di, porque non sabe máis que mentir, é sorprendente a capacidade que teñen para disparar mentiras que obliga que non lle podas facer a túa argumentación, tes que contestar a todas as baterías de mentiras que solta. Entón, claro, o punto 3 é diferente, o punto 4, 5, 6 e o 7. É toda unha batería de medidas que debe facer a Xunta, precisamente, para que Sogama non pague ese canon que recauda a Xunta, porque o Estado mandou ás comunidades autónomas que facer un sistema de reciclaxe eficiente, ampliar as plantas de biorresiduos, que recibeu axudas europeas para facer plantas de biorresiduos de proximidade, para que os camións non teñan que recorrer tantos kilómetros, e para reciclar, que é o que non penaliza Europa, precisamente. Incrementar as subvencións aos concellos que o fan ben, crear unha comisión de traballo entre concellos e Sogama para establecer cales son as medidas
entre todos que poden facer que o sistema de recollida sea máis sostible, máis eficiente, máis barato. Quer dizer, unha batería de cuestións que vostede omite e se queda cos dous primeiros puntos que evidentemente tratan do mesmo tema e o mismo, pero nada máis. Xa está. Sí. Joder. Toma. Momento lado. Tiñamos dos de... Sí, a ver, unha cuestión. Rocío falaba de que, bueno, un pouco a moción que plantexades é porque ese imposto é un imposto que ven decretado polo Estado. Creo que me pareceu entenderche iso, pero que ademais, cando se fala de ese imposto que ahora mismo se está beneficiando a Xunta de Galiza, o que non dis é que é un imposto que a propia Xunta de Galiza solicitou a súa transferencia no ano de 2022. É dicir, se non quería transferencia dese imposto, non ter solicitado o mesmo. Digo, por cando votades balón foras, pois sempre botándolle a culpa aos demais dos erros que da xestión que ten que solucionar a propia Xunta. O que está claro, e aquí hai unha realidade, podemos discutir que é culpa do Estado, podemos discutir que é culpa da Xunta, pero aquí hai unha realidade, é dicir, vaise producir unha suba en todos os concellos. Que podemos facer ao respecto? Evidentemente, pois teremos que protestar, teremos que patalear e teremos que decirlle á Xunta que non pode levar adiante esa subida. E temos dúas opcións. Ou poñémonos de lado da Xunta e facémonos cómplice da Xunta, ou defendemos os intereses dos veciños de Poio. Eu creo que temos que optar por defender os intereses. Todos sabemos que se chegou a esta situación é porque nin o Estado español cumple as directrices que marca a Unión Europea, o Estado español exixe ás comunidades autónomas esas directrices que tampouco están cumplindo porque Galiza vai pola cola, e para facer ese cumplimento estamos agora nesta situación. Por que? Porque precisamente un dos sistemas máis antiguos que, digamos, menos operativos e menos prácticos é precisamente o sistema que ten instaurado neste momento a Xunta a través de Sogama. O que temos é que defender outra maneira de xestión, unha alternativa á xestión do lixo que se está levando actualmente, e por aí tiñamos que comezar. O que non se pode permitir é cargar o Concello e os veciños con máis impostos, como vai a ser o que vai a suceder con esta suma, que, bueno, non se dixeron datos, ou pareceume que non se decían datos, pero no 2025, con esta suba que se aproba agora no 2024, o sea, pasaría dos 60, pasaríamos os 68 euros. Estamos falando que concellos que pagaban 56 euros van a pasar a pagar 108 euros. É dicir, estamos falando de unha subida moi considerable. E non é a subida que veu o anterior pleno, é que agora se fala dunha subida maior. Entón, evidentemente, haberá que protestar, inda que a Xunta este gobernada polo Partido Popular. E teremos que patalear e non só mirar para o Estado. Habrá que decirlle ao Estado, pero tamén haberá que decirlle algo á Xunta. Digo eu, nada máis. Bueno, eu insisto, digo yo, señora Agís, nas partes que son idénticas, e de verdade quere vostede que lle dea os mesmos argumentos e as mesmas evidencias que lle dixen aquí hai menos de 2 meses. Non me parece serio, a verdade é que non me parece serio, nin para co pleno, nin para cos veciños. E todo por non pedirlle contas a Sánchez, que é o único responsable da subida do canon. Non vou volver a defender o modelo de Sogama frente ao de Nostián, que impulsado polo Partido Socialista, ou do Barbanza, o modelo Estrela do BNG, porque son menos sostibles e máis caros que Sogama. E non vou volver a sinalarlles
que mentre Sogama é un ente ao que os concellos se adiren de forma voluntaria, e con vostedes no goberno de Poio estivo adherido, e os lugares que agora gobernan vostedes seguen adheridos, non vou asinalarlles tamén que con todo o que falan de Sogama, que ten que facer máis pola reciclaxe, o cambio de modelo, senón como é un dos sistemas con máis taxa de recuperación de España. Por exemplo, en Vigo, da súa ex-xefa Carmela Silva ou do seu xefe Regades, e que vostedes poñen como referente, por exemplo, mándanse 100.000 toneladas de residuos a Sogama. O 40% son orgánicos e o 30% envases. Ningún gramo de reciclaxe, señora Gis. Ese é o seu modelo. Non vou a volver a debatir a moción, porque xa foi debatida e votada. Só lle vou dicir que o problema non é Sogama. Digo yo outra vez, o problema é Pedro Sánchez. Afrontamos un problema que provocou un goberno socialista que cousa que toca, cousa que pois dana, sexa o Código Penal, o sistema de financiamento, a lei do sí e sí, a vivenda, a xestión de residuos, da igual. Os galegos teñeno claro, mentre a xestión ambiental da Xunta recibiu o respaldo moi maioritario dos galegos hai apenas 5 meses, onde máis da metade dos veciños de Poio apoiaron o modelo ambiental de Galicia, esa é a realidade. A verdade é que cada vez que se lle pregunta aos veciños, rexeitan a mala xestión do Partido Socialista e de Sánchez, ao igual que nos rexeitamos esta moción repetida hai 2 meses, señora Gis. Por favor, pídolle que non volva a traer unha moción nestas características, porque non é serio. Grazas. A verdade é que acabou, verdad? A verdade é que un se queda estupefacto. Aquí o importante é se suben desde 66 euros a 108, esa é a realidade. Suben o cano de Sogama, esta barbaridade, ese é o debate, aí non entra porque non lle interesa. Logo fala de que é voluntario acollerse a Sogama. Non, se quere botamos a basura na seca. Se quere volvemos a esa época oscura. E o que pedimos é que se baixe o cano, que se poña nunha cantidade razonable, crear un modelo que o que fala esta moción, crear un modelo sostible, que se cumpla coas plantas de proximidade, que se cumpla cos fondos europeos co compromiso dese proxecto que establecía un sistema de xestión de plantas de bioresiduos cerca para non ter que desperzalos tanto. Bueno, en fin, logo fala de que a culpa é de Sánchez. Sabe vostede o que votou? Vou facer o que fai vostede, que é moi curioso. Sabe o que votou o Partido Popular cando se aprobou esta lei do malvado Sánchez? Sabe? Sabe o que votou o seu partido? Contesta ou non? Non o sabe. Vale, pois este é o modelo PP, aí o teñen. Pois non o saben. Abstuvéronse. E non dixeron nada desta taxa. Sabe por que non dixeron nada desta taxa? Porque ven de Europa e non dixeron nada desta taxa porque no mismo a aprobación da norma se lle transferiu ás comunidades autónomas o cobro desa taxa. Polo tanto, de malvado Sánchez nada, non mintan, non mintan. E logo, bueno, en fin, o malvado Sánchez é que lle manda os cartos para que vostedes poidan xestionar este concello. Logo fala de Vigo. Mira, Vigo ten recollida con contenedor marrón. O veciño chega cunha tarxetiña, acerca o contenedor se abre e bota o residuo orgánico. Ten unha xestión propia de residuo orgánico. Dixo que mandaba 100.000 toneladas. Claro que Vigo é a mitad da provincia de Pontevedra. Vigo ten máis de 300.000 habitantes. O sea, non paran de decir datos que son falsos, datos que non se axustan á realidade, datos para enmascarar o verdadeiramente importante é que aquí duplican un canon, un imposto, que teñen que pagar os veciños e as veciñas de todo Galicia. Iso é que é unha vergonza. E non se pode, de verdad, ser tan pouco honesto na defensa das mocións. Non se pode fuxir do que é importante. É dicir, aquí o importante é que a taxa, o canon, se duplica. Iso é importante. E vostedes terán algo que decir. E ao mellor poden, tranquilamente, votar en contra da Xunta, que non pasa nada. Quero dicir,
Non pasa nada. Non os van a votar do partido, nin, que sería o razonable. O que fan é contar milongas, botar a culpa a terceiros, en fin, nada máis. Vamos a votar. Primeiro vamos a decir se a emenda se considera de sustitución, que o propoñente ten a facultade de decidir se considerada unha emenda de sustitución e, por tanto, declinar que se vea... Eu a considero de sustitución, estou convencido que vostede tamén. Quero dicir, evidentemente, unha moción de sustitución, polo tanto, non cabe. Vale. Ben, votamos a moción. Votos en contra. Abstención. Votos a favor. Vale. Siguiente punto, punto número 9, moción do Partido Socialista para instar a Xunta de Galicia a executar o proxecto integral da zona portuaria de Covelo e Samieira. Sí, bueno, aquí esta moción o que fai é incidir nun problema que vemos arrastrado desde hai moito tempo coa Xunta de Galicia. Este é un proxecto que se había feito de maneira conxunta para Raxó e Covelo. Alá se había redactado polo ano 2008, cando había na Xunta un bipartito, e logo, evidentemente, cambiou o goberno da Xunta. Este proxecto se foi demorando, e hasta se chegou a crear unha comisión de seguimento dos portos, onde están representados veciños e colectivos de Raxó de Samieira, e para avanzar no último... Digamos que a última disputa, despois de moitas presións para que se executara a parte de Raxó e que se chegou a executar efectivamente porque a outra parte se iba a executar con cargo aos fondos europeos, se veron obligados a facer o proxecto de Raxó, e se comprometían que primeiro Raxó e logo Covelo. Bueno, Raxó xa se fixo, polo tanto, agora lle toca a Covelo, toca que se faga, se execute este proxecto da zona portuaria de Covelo, un espazo degradado, un espazo, ademais, que ten unhas características que o fan moi atractivo, pero que claramente necesita unha mellora. Este verán tamén vimos que hubo queixas veciñais en canto ao estado do propio firme, que se producen asentamentos, problemas de vertidos. Entón, bueno, o proxecto tamén é unha oportunidade para mellorar as redes, tal e como estaba previsto no proxecto e demais. Por lo tanto, o que facemos é instar a Xunta de Galicia, un único acordo moi sencillo, instar a Xunta de Galicia a cumprir dunha vez por todas cos compromisos adquiridos e levar a cabo o proxecto integral da zona portuaria de Covelo en Samieira, que é o que acordou Portos de Galicia, a Xunta de Galicia, coa Comisión de Seguimento e cos veciños que a integran. Polo tanto, é importante acometer esta obra. Creo recordar que estamos a falar dunha obra de 1,5 millón de euros cando se redactara alá polo ano 2008. Logo, bueno, pois Portos decidiu segregalo, logo volveu a unir, logo volveu a segregar, logo fixo trociños. De feito, en Pollo fixo unha parte da pasarela, logo en Covelo se lle notificou desde o Concello Perico que representaba a ponte, que tiña patoloxías máis que evidentes que comprometían a seguridade estrutural da ponte. Por lo tanto, fixeron un investimento ali nese entorno de 300.000 euros, por lo tanto, falta por executar o resto do proxecto. Por lo tanto, se trata de algo moi sinxelo, que instar a Xunta que cumpla o prometido, e esperamos que tanto o Partido Popular, que está no goberno, como o BNG apoien esta moción, porque é xusta e é o que esperan os veciños, que están preocupados porque está pasando o tempo e non ven noticias, non reciben noticias con respecto a cando se inician os traballos de mellora da zona portuaria de Covelo en Samieira. Gracias. Nós estamos de acordo con esta moción, entendemos que é un exemplo máis dos compromisos adquiridos pola Xunta e non cumpridos co Concello de Pollo. Cremos que, ademais, hai unha clara discriminación da Xunta de Galiza co Concello de Pollo. Aos feitos me repito, este é un exemplo máis. Había un compromiso adquirido de executar o Porto de Raxó e executar o Porto do Covelo. Seguimos agardando a que se execute o Porto do Covelo, decir que se a Xunta tivo algún interés en iniciar o proxecto do Porto de Raxó foi cando se deron os primeiros pasos
pasos por parte do Estado e do Concello para toda a reforma de Ramón Encinas, e aí foi cando a Xunta de Galiza pois decidiu poñerse en marcha co seu proxecto. Pero isto non é algo novo, se falamos dos veciños de Samieira, agora é o Porto, que sigue sin rehabilitarse, pero tamén é a PO 308, os veciños de Samieira siguen sin poder camiñar de maneira segura por núcleos que son núcleos poboados, cando vamos a outros concellos e iso non sucede. Coa Xunta de Galiza, para que poidera executar toda a reforma da PO 308, tivemos que estar anos reivindicando todos os domingos que queríamos que executara as beirarrúas da PO 308. Seguimos tendo un concello que ten e que aglutina os peores puntos negros de todas as rías baixas e siguen sen tomar medidas a respecto de Poio, e podemos poñer milleiros de exemplos. Con isto que quero decir? E vostede preguntábame antes, eu pregúntolle agora. A vostede parecelle que a Xunta ten un trato correcto con este Concello? Parecelle no seu turno. É dicir, vostede dirixe preguntas á oposición, que a oposición, pois dentro de un acto democrático, contesta, pero cando a oposición dirixe as preguntas a vostede que está no goberno, opta por calar e non contestalas. Vale. Eso tamén é unha clara evidencia. E vou ilustrar, como vostede di. Moi ben, pois a ver se é verdade, ilústreme, pero a min gustaríame máis que me ilustrara con feitos e que se fixeran todos os proxectos que ten pendentes este Concello e que discriminadamente a Xunta leva sen darlle apoio. E solamente hai que ir ao Concello de Sanxenxo e ver as virarrúas que ten, e hai que vir apoio e ver o que estamos esperando. Pois iso é precisamente o que lle pasa aos veciños de Samieira, que siguen, e o sabrán, os que viven ali, siguen sin poder camiñar de maneira segura, siguen agardando a que se execute a obra do Porto do Covelo. Eu dígolle a vostedes, cando estaban na oposición e agora que están no goberno, acaso non teñen peso suficiente para poderlle decir á Xunta que, por favor, deixe de discriminar a este Concello, que xa está ben? Porque tiña vostede máis tempo. Bueno, antes de nada, haberá que preguntarlle ao alcalde do Grove, por exemplo, que lle pide a Xunta o mesmo trato para o Grove que lle dá apoio, que lle dá ao noso Concello a hora de facer as obras. A min o que digo ao alcalde do Grove non me importa. Bueno, a min importa o os que pasa en Poio. Os socialistas se queixan de que a Xunta inviste moito en Poio. A min o que digo ao alcalde do Grove dentro do Grupo Municipal do Partido Popular imos votar sí a esta moción para solicitar á Xunta a execución do proxecto integral da zona portuaria do Covelo en Samieira. E imos a apoiar esta demanda con o noso voto a favor, pero o que é máis importante, coa disposición absoluta para colaborar na reforma deste porto e para velar porque se execute canto antes esta actuación que efectivamente o Covelo agarda, merece e precisa. Esa é a realidade. Por tanto, asumimos como un compromiso propio o que xa estamos facendo dende que chegamos a este goberno local, que é colaborar coas demais administracións para que Poio teña infraestructuras, obras e investimentos. Iso sí, sen perder de vista que a Xunta é a administración que máis inviste en Poio. Por iso lle dicía, señora Caldas, que yo iba a enumerar, porque é parte da miña intervención, inda que no pleno municipal do mes pasado trouxemos a votación un convenio, aínda, non se lembra, de 4 millóns de euros para infraestructuras dos que o goberno galego asumirá o 90% e nos o 10% do restante, que esta mesma semana foi refrendado no Consello da Xunta, por certo. Hai uns días o Conselleiro de Cultura visitou Tambo por primeira vez para deixar patente o compromiso da Xunta con o noso patrimonio. Pouco antes, en agosto, o presidente da Xunta veu comprobar in situ a execución doutra demanda histórica
que se veu cumprido coa reforma integral da fachada marítima de Raxó, bueno, eso, que vostedes mencionaron así de pasada na moción, pero que xa poden desfrutar a veciñanza e todos os que nos visitan. En esa mesma visita, por certo, o presidente ratificou o compromiso da Xunta para humanizar a PO 308 en San Salvador próximamente. Polo tanto, un compromiso que non é novo e que non comenzou co goberno de Ángel Moldes, xa que con vostedes no goberno executáronse o tramo das sendas peonís e ciclistas na PO 308 entre o Covelo e Raxó, a senda na PO 309, comenzou un treito entre as Bardancas e Conbarro e tantas outras actuacións que falan dunha administración comprometida con Poio. Esa é a realidade. Menuda diferencia co goberno central, que comeza dunha vez unha actuación que leva anos e anos orzamentada, refírome ao no de bombeiros, e non avisa ao goberno municipal porque nen sequera sabe que a obra é en Poio. Tamén, esa é outra realidade. É verdade que para poder actuar hai que ter presupostos e aí é onde vemos a diferencia entre un goberno, o galego, que aproba ano tras ano en tempo e forma os seus presupostos e con quen se pode planificar unha actuación, e o goberno de Sánchez que nin pode aprobar presupostos e parece que tampouco lle importa, aínda que saímos perdendo todos os demais. Tampouco é o mesmo que xunto a unha administración que inviste e actúa haxa un goberno único e unido que colabora para sacar adiante os proxectos que un bipartito, un tripartito que teñen que pelexar entre sí e axudarse os seus investimentos ou poñerse pau nas rodas. Esa é a realidade. Polo tanto, ofrecemos o noso voto a favor, a nosa disposición a reunirnos aquí con Portos, coa administración, para botar a andar o proxecto o antes posible e a colaboración absoluta deste goberno con todos os investimentos que axuden a mellorar Poio, pero con feitos, iso sí. Grazas. Vale. O alcalde do Grove fala de que é tal a metrallata de mentiras que é imposible entrar a todo, increíble. O alcalde do Grove fala de anuncios de investimentos. Os investimentos que están feitos, ningún son seus. Nin esos que fala da seca Campelo non son seus, o que de Raxó, frente marítimo de Raxó, frente costeiro de Raxó. En Raxó hai a zona portuaria que levamos esperando desde o 2008 e se executou convenio firmado por este goberno e por o goberno anterior e fondos europeos do señor Sánchez e demais na zona de Ramón Encinas, pero que ademais o goberno central veu a resolver o problema da depuración de pollo que tiña que resolver a Xunta desde o ano 95 e que estaba vertendo o mar hasta que veu o Estado a resolvelo, 28 millóns de euros. Fíxese, a PO 308, vostede todo eso que di, o único que conseguiu foi 50.000 euros para o estudo arqueolóxico de Tamo, que me parece moi ben e necesario. E ademais me parece moi boa idea que incidan neso, pero 50.000 euros. O resto non é seu. O resto estaba todo comprometido e firmado con nós. O resto é fume. Logo, di bomberos. Bomberos, todos os fondos europeos que aquí foron unha porrada deles, por certo, estamos esperando cal é a xestión dos seus, que nos tiña que haber contestado e todavía non nos contestaron. Depuradora e bomberos, di vostede que está no territorio de Pollo, non o saben. Bueno, según o deslinde en vigor, vale, non está en Pollo. O que pasa que estamos esperando para a resolución da Xunta de Galicia, levamos esperando creo que 6 anos para que resolva o deslinde, porque sabeu de Madrid, onde vai, hai moitos anos, para donde derime, di feixa claro, donde é o límite. O que pasa que ao mellor non lle interesa a comunidade de San Xoán porque levou unha sorpresa, verdad, Marcial, te acordas? Que foche de salir a colocar a bandeira e resulta que cando lle enseñamos o deslinde dixo, ostra, te acordas? No, para vostede, yo digo, se acorda deso? Estamos aquí debatindo que estamos debatindo. A comunidade deixa un lado, se fai favor, que ten un órgano propio de goberno. Déxeme falar que estou no meu turno, logo fala vostede. O que lle quero decir é que en Pontevedra ganamos, pero arriba perdemos. E perdemos onde están as antenas e demais. Quero decir, o que ten a Xunta que resolver eso para que sea de Pollo. De momento non o é. Entón, bueno,
O importante é que pedimos que se resolva este proxecto que leva, como digo, comprometido e bloqueado desde o ano 2009, que os diferentes presidentes de Porto se comprometeron cos colectivos en facelo realidade e nos levan toreando. Colleron o proxecto orixinal, o segregaron porque era mellor segregalo. Logo, aos 2 anos, volveron a unir porque era mellor unilo. Logo decidiron cortalo en trocitos con Durán para facer por tramos, fases. Bueno, a fase que se fixo foi a pasarela de Raxó e o ponte de Covelo. E hasta que se viron totalmente presionados non fixeron o de Raxó. E hora de Covelo a ver o que fan. E logo, tamén é importante decirlle que o 29, si xa remata o alcalde, o 29 do 8, o Grupo Socialista solicitou a este goberno convocar a Comisión de Seguimento dos Portos, que non recibimos resposta. Xa vai casi un mes e non temos resposta desa petición de convocar os colectivos para tamén establecer, bueno, pues, mecanismos de presión ou para informar dos avances con respecto á execución dese proxecto tan necesario, xusto e importante para Samieira. Moi ben, unha intervención máis? Moi brevemente, Sí. porque creo que decir que, bueno, que vamos a votar a favor, que o BNG sempre defendeu a execución e a rehabilitación do Porto do Covelo, fixemos con sendas iniciativas no Parlamento, fixémolo ano a ano nos orzamentos da Xunta de Galiza e, evidentemente, seguimos defendendo que se rehabilite e se execute o Porto do Covelo porque ademais pode ser un impulso económico moi importante para apoio poder recuperar e rehabilitar toda esa zona portuaria. E a respecto do que decía Rocío na súa intervención, que enumeraba diferentes compromisos que a Xunta viña adquirindo con Pollo, eu quero pensar que se non adquiriu eses compromisos ou non levou a cabo esas accións, non sería porque neste Concello non gobernaba o Partido Popular, porque iso sí que, dende logo, non sería nin ético ni propio en política, pero, bueno, sí que é algo que nos ten bastante acostumados o Partido Popular, a facer discriminacións según o color político que goberna nos concellos. E non lle fai dano a quen goberna, a quen lle fai dano é os veciños que se teñen que ver privados de que se leven a cabo eses proxectos. Agardo que non quixera decir iso coa súa intervención. Ben, algunha intervención máis? Non aproveitanse o turno de palabra. Bueno, pois nada, eso. Instar a Xunta que cumpla co proxecto. Esperemos dunha vez que nos respondan esta petición do Grupo Socialista de convocar a Comisión de Seguimento. E nada, me alegro de que se vote por unanimidade, porque creo que é importante que a corporación vaya alineada e defendan todos os mesmos intereses polo ben do noso municipio. Tamén decir que este proxecto lle daría continuidade tamén á senda litoral que o Goberno do Estado fixo entre Laño e Covelo, crearía ali un espazo maravilloso e fantástico que ten un atractivo indudable e que leva comprometido e condicionado 15 anos precisamente porque a Xunta non cumple os seus compromisos. Gracias. Sí, antes da votación unha pequena reflexión, porque se dixo nas dúas intervencións as dúas cousas contrarias. Decir, por un lado se dixo que todas as actuacións foran feitas do anterior goberno e, por outro lado, a portavoz de NG dixo que a Xunta non invertía no noso Concello. Decir, se esas inversións foron, según o señor Gregorio, na época do BNG, quere dicir que todas as inversións foron cando vostedes gobernaban. Decir, creo que teñen aí unha confusión ao final. Dito isto, tamén me quedou claro, despois da intervención en este caso, do portavoz do Partido Socialista, a quen lle preguntou o subdelegado de goberno. É dicir, eu nunha conversa coloquial co subdelegado lle preguntaba, que non pasaba nada, pero non estaría de máis que cando se fixera unha presentación en Pollo, polo menos avisar ao Concello que en este caso que se faría ali. E, dicir, ahora nos di o portavoz do Partido Socialista que eso non é Pollo, debe ser a única persona en Pollo, o portavoz do Partido Socialista que non defende que eso é Pollo. É dicir, me imagino que quen lle dou información ao subdelegado do goberno para dicir que eso non era Pollo, pero non pasa nada. É dicir, todos os veciños temos claro que esa ubicación está en Pollo. Foi unha pena que en este caso o subdelegado do goberno
non lle preguntara ao resto de veciños de Pollo, parece que lle preguntou ao portavoz do Partido Socialista para determinar que non nos invitaron porque a día de hoxe eso non é ainda apoio. Pero bueno, non pasa nada. Votamos. E me gustaría esa alusión directa. Votos favor. Claramente, sí. Votos votamos. Votamos. A favor, non? Bueno, alcalde, me gustaría comentar o tema ese. A ver, fíxete si defendo que eso é pollo, porque sempre o defendimos, e máis, tuvo todo un proceso judicial comigo no goberno, precisamente defendendo o deslinde. E o que se plantexa nese proceso é a modificación do deslinde actual, precisamente para ganar espazo ali, e, de feito, o Instituto Xeográfico de España, que é o que dirimeu os límites en función do análisis histórico que fixeron, di que, efectivamente, que iso é pollo, vale? Pero falta que o aprobe a Xunta, que é a persona competente, e a institución competente, para modificar o deslinde. Entón, cando a Xunta aprobe eso, nos podemos xa facer cargo dese espazo. Entón, pasa a ser de pollo, porque de momento o deslinde está onde leva estando moito tempo. Eso, vostede sabe, pasa que, claro, lle gusta manipular e lle gusta cambiar a realidade, pero a realidade é esta. E fíxese se creo que eso é pollo, que o defendimos hasta o infinito e máis alá, e nos deron a razón. O que pasa que a Xunta, por algunha razón, non quere poñer ese cascabel. Por algunha razón non quere facer a resolución final. No mellor vostede podía preguntar por ese tema. Fíxese que nós desde o goberno non lle pedimos incluso que o defenda no infinito, simplemente con que vaya a Pontevedra e ali en frente a Diputación, solución do goberno, e explique ao subdelegado do goberno, é fácil. Non é infinito, hai uns kilómetros. E así lle explica ao subdelegado do goberno que está en término municipal. Que tontería. Moi ben. Punto 10, mocións urxentes. Non hai mocións. Actividades de control. Sí, damos conta. Hai un acordo plenario da Mancomunidade de Terras de Pontevedra sobre a extinción da Mancomunidade de Terras de Pontevedra. Dase conta tamén do estado de execución de acordos e das resolucións da alcaldía, se alguén quere facer algún comentario. Rogos e preguntas. Imos empezar por un rogo, porque, quedou claro no día, na tarde de hoxe, que efectivamente o presidente douse un paseo por Pollo, varios conselleiros tamén, e entonces o noso rogo ven enfocado e coa esperanza de que neses paseos o alcalde, que é a persona que moitas veces se nos dixo neste pleno, que é a persona que coordina e se comunica con outras administracións, pois lle dixera que pasa coa obra da PO 308, que levamos casi 2 anos con ela en execución, que parece que non se dá rematado, a pesar tamén do parón que hubo no verán. Ahora que se iniciaron outra vez os traballos no inicio do inverno, non vemos personal traballando, pouco se ve, pouca xente se ve traballando, falta moita parte desa obra por facer e, polo que se decía das veces que se visitou Pollo pola anterior conselleira encargada deste proxecto, que no verán do 2024 esa obra estaría feita, e o que vemos é que durante todo este verán hubo un prexuicio tanto para os veciños como para a xente que nos veu visitar, e que non damos visto que se vai a rematar neste ano e que imos comezar o ano 2025 coa obra sin rematar. Entón, dende o noso grupo do BNG rogamos, por favor, señor alcalde, que en esos paseos ou en esas visitas, que pida, por favor, que a Xunta remate o antes posible esa obra e que xa non cause máis prexuicio aos nosos veciños e, como ben decía antes a nosa portavoz, mirar outros concellos que esas obras están rematadas
divinamente e que para os nosos veciños tamén queremos o mesmo trato. Moitas gracias. Ben, si me permite, simplemente dúas aclaracións. Unha é, unha das partes estaba a expensas de en este caso, dunha autorización de Naturgy, do que era Fenosa antigamente, para tema de baixada de líneas e demais, que vai ser na proximidade onde vai a glorieta ali na entrada de Conbarro, na Sela, e outras zonas, nos, desde que puidemos ter un pouco posibilidade neste proxecto, o que estamos intentando é buscar o máximo que se crean o máximo de plazas de aparcamento posible, es dicir, hoxe mesmo creo que empezaban cun retranqueo, eu pude cruzar con eles, empezaban cun retranqueo dun muro para poder conseguir máis plazas de aparcamento, é dicir, nos o que fixemos do primeiro momento é intentar pelexar para que ese proxecto non se incrementaran o que son as plazas de aparcamento, é dicir, en zonas que antes non contemplaban, pois hubo negociacións con particulares e se contempla novos aparcamentos, pero sobre todo unha das partes que estaban a expensas dunha autorización de propio Fenosa, de Naturgy. A intención do robo é que non se vea movimento. Entonces, bueno, a nosa preocupación era esa, de que non estábamos vendo que a obra fose para adiante e aínda lle queda bastante. Entonces, bueno, que se fai o favor que lle den. Moi ben. Vale, eu tiño unha pregunta para o Concelleiro de Medio Ambiente. Outro día un veciño comentaba que atopouse un gatiño, unha cría, diante da súa casa, que chamou a Policía Local remetiu na Protección Civil, e Protección Civil lle dixo: nós solamente temos orde de recoller cans, e, claro, puxos en contacto coas asociacións, como sempre, están sobrepasadas as pobres, e gustaríanos, bueno, pois que quedara aquí un pouco claro cal é o protocolo que ten que seguir un veciño se se atopa unha cría de gato na súa casa, quere protexela e non pode facer cargo dela, como debe actuar? Bueno, o protocolo sabes que non existe. Depois de tantos anos gobernando, parece mentira que me preguntes polo protocolo. Eso sí que é de Eu non estaba gobernando. Eu non estaba gobernando. Hace 28 anos, non sei se estabas, pero o teu partido estaba, quer decir, me estás falando de algo que non existe. Pero vostede leva case 2 anos gobernando. O protocolo de actuación en esos casos. De todas formas, en ese caso concreto que estás comentando, sabes que eso foi o lunes. O lunes a última hora. Eu sabía dese tema, entón eu falei con personas desas asociacións, entón falamos coa señora que tiña o gato, entón quedamos con ela para recollerlo hoxe. Desgraciadamente, o gato estaba moi mal e morreu antes de chegar hoxe, senón hoxe se faría cargo o Concello. E o levaríamos, lógicamente, o protocolo, inda que non hai, o normal é que se colla e se leva ao veterinario, para que o veterinario dictamine se ten algún colla e se leva ao veterinario, para que o veterinario dictamine se ten algunha enfermedad, aparte de castralo, tendrá que decir e tomar unha decisión que se fai con el. Entón, o veterinario, lógicamente, ayer non traballou, cando se fomos conocedores do caso, que foi o lunes, como xe decía, a última da tarde, non houve reacción. Si a señora que tiña en poder o gato estaba de acordo con as persoas que estuvemos aí falando, non eu directamente, entón que estaba de acordo en esperar a hoxe pola mañán para actuar e leválo ao veterinario. Eso foi o que pasou exactamente. Desgraciadamente, o gato estaba moi enfermo e non sobreviviu. Entón, eso foi o que pasou. De todas formas, protocolo non hai. Vai haber agora... A mí indícanme de que sí que hai, pero bueno... Habrá... Que había un protocolo de actuaciones escasas. Se mo enseñas ti, eu o desconozco. Desconozco ese protocolo. Non sei se Marga, que é a máis antigua, conoce algún tipo de protocolo. Eu non. Máis antigua me refiero... Me refiero a antigua como concejal, non como edad mujer. Como edad eres unha chavalita. E nada, simplemente que sigo esperando as facturas que estaban pendentes de vir do veterinario. As facturas, Iago, che vou a decir deso, e te vas a rectificar conforme o pleno pasado, que me chamache mentiroso, e o que tens que facer é saber buscar. Hai facturas que están aí e non hai nos caixóns como hubo antes en unha época. Están facturas, mira, e che podo decir, pero se as solicitas as van a dar. Pero se a interventora dixo que non había, Manolo, bueno, poder, non me diga que... As teño aquí, Vale, pero, pois, pásenos... Entón, non creo que a interventora che mentira, Non, por eso mesmo, a interventora dixo que non había. Hai que saber pedilas, Entón, bueno, se nos las remites, por favor, agradezo. Non, as pides a intervención. Pois pediría a intervención. Che vou a contar así por encima para que te ilustres, como se suele decir aquí en estes casos. Mira,
Se pagaron facturas do veterinario no segundo semestre do ano pasado, o sea, do 23, 10.270 euros. Facturas, Eu non cheguei por quedar porque as conseguen. Aí están as facturas, están todas no mesmo sitio. O pasa que eu pedirachas de 2024. Mal, seguramente. Eu pedirachas de 2024. E logo, vamos a este ano, 2024, e se levan pagado alrededor de 6.500 euros en facturas do veterinario, de todo tipo de intervencións, e incluso de esterilizacións. E se queres tamén che dou datos do que fixo a Canceira, por outro lado. E non te mentín en aquel momento, teño aquí papeles donde se fixeron, digo exactamente, que están aquí os papeles, porque a Canceira sabes que ten un convenio con nós donde colabora con nós. Entón, esa hai que contala. Entón, antes de chamar mentiroso a alguén, infórmate. Eu entendo que por a túa juventude e inexperiencia que chegas a ese extremo. Pero infórmate previamente antes de asimilar, o sea, decir unha cousa desas. Porque hai datos aquí, e che podo decir, mira, así por encima. Bueno, vou poñer as gafas que vexo pouco, espera aí. Mira, no ano 2024 se fixeron 48 esterilizacións, ademais dos que veñen nas facturas que che estou comentando. E no ano 23 se fixeron 52, quero dicir, non che metín en absoluto, incluso dinche algunha de menos. Por lo cual, a próxima vez que lle chames mentiroso a alguén, fano con datos. Non temos esa. Pero bueno, pedirei... Están aí, as facturas están aí, joder, aquí non hai caixóns, as facturas están aí. Tranquilo, Manolo, eu pedireinas basicamente porque nós temos un informe de interventora onde decía que non existían facturas con ese concepto en 2024, que agora chegaron porque se facturaron despois. Parece correcto. No, para nada en absoluto, que estás equivocando. Facturas con fechas anteriores agora. Non se presentaron esta semana. É que me extraña que a interventora che dixe que non hai facturas cando, joder, non me estou metiendo nada, son fotocopias, Non, xa lle digo. Outra pregunta, non se está contestado ou non. Pero asegúrate con información antes de chamarlle mentiroso a alguén, E se queres rectificar, ainda podes rectificar, que sepas. Eu entendo que a tua juventud e inexperiencia pode chegar a ese extremo. Pero ainda pode... Vale, un problema, o sea, un tema. En primeiro lugar, eu cando lle digo eso, digo yo polo que vostede fala, polo que vostede, sí, pero por alusión directa, estou lle dicindo, por alusión directa. A inmadurez, tal, bueno, igual sou máis maduro que algún que ten máis anos que a min. O tema non é ese, o tema é... Escoíteme, o tema é vostede di un número e eu digolle se entonces me mentiu porque despois me di outro número. Non lle digo que sea mentireiro, pregúntolle se me mentiu cando me deu un dato. Simplemente lle preguntei eso, en ningún momento yo chamei. Mira, che estou confirmando o que che dixe. Aquel día no pleno pasado, se estou dando os mesmos datos, me podo equivocar en un arriba ou un abaixo. Os mesmos datos, exactamente os mesmos. E se vamos a acta dese pleno anterior, aí constará, que sepas. Non che metín en absoluto, vale? Ben. Espero que quede claro. Máis preguntas? Sí. Eu que tamén me gustaría que non se usase, se retirase cando facemos alusións do que había no caixón ou, bueno, cando facemos outro tipo de alusións que veñen sendo acusacións, eu creo que fora de lugar e creo que dende logo pouco acaídas. Dito isto, a miña pregunta é para o alcalde. Quería preguntar, xa fai 2 plenos, falamos aquí da situación de Valoriza, do incumplimento que se estaba levando a cabo, a caducidade dunha cláusula e, bueno, para os veciños que nos están escoitando, saber que ese incumplimento supón que neste momento pois non se poida poder facer un cambio de todo o que ven sendo, bueno, pois mobiliario no Concello de Poio. Entón, fai 2 plenos, vostede me dixo que iso estaba a punto de resolverse, que estaba en negociacións. Eu quería preguntarlle pois en que punto están esas negociacións con respecto a Valoriza, se hai algunha medida que vayan a tomar, se vai a poñer en marcha ese cumprimento, e como está a situación, dado que é unha situación que neste momento está afectando aos veciños. Ben,
Creo que solicitou un informe que Sí. hemos cabido o informe, supoño que leu o informe do propio enxeñeiro, que está firmado polo técnico, non por políticos. Sí. Aí ven a decir o cumprimento que existe, as valoracións, cousas que non fan, outras que fan a maiores e demais. Nos nestes momentos estamos esperando que emita un informe técnico, como vostede sabrá, nos para poder, en este caso, dar conformidade a esa aportación de cambio, reposición de contedores e demais, vai en base a un informe técnico, é dicir, non é unha decisión política, nin miña como alcalde, nin concelleiro de Medio Ambiente, nin concelleiro de Servicios, sino que en base a ese informe técnico. Nos, no momento que o informe sea favorable por parte do enxeñeiro, automáticamente o que faremos é dar cabida e aprobación a esa reposición e demais. É dicir, eu sei que existen distintos vehículos que xa lle propuseron, donde o informe parece donde a conformidade, polo menos verbal, que me dio o enxeñeiro que é correcta, unha serie de contedores tamén, e agora estaban pendentes de un modelo tipo de barredora e se eso encaixaba, se eso coincidía con melloras ou non, polo acceso que podía ter, pola capacidade de máis. A nós no momento que nos tramita, en este caso o enxeñeiro, ese informe de forma favorable, automáticamente pois faremos efectivo o que esa reposición de todos os medios e demais, como así indica o contrato. E se tuvera cabida, en este caso, a sanción, a levaríamos sin ningún tipo de problema. Pero sí que nestes momentos, a nos que nos transmite os servicios técnicos do Concello, que están, en este caso, coa propia empresa, coa emisión de informes e demais, propostas que fai a propia empresa e informes que teñen que facer os nosos propios técnicos. Sí? Sí. A ver, a min o que acaba de decir vostede me parece grave. Quer decir, non se pode decir que un retraso de ano e pico no cumprimento dun pliego se debe aos técnicos, porque non é verdade. Vostede fixo a proposta, como alcalde, do punto para que se trate polos servizos técnicos. Está feito esa proposta? Está aberto o expediente? O informe que leva, en este caso, que é é solicitado polo propio goberno. Perdone, no, pero que vostede pediu un informe un ano despois. É dicir, non se pode atribuir a un problema dos técnicos da casa que este tema non está resolto, señor Moldes. E me parece, bueno, delicado, porque non é certo. E vostede o sabe. Vale, vou non deixar aí porque non quero profundizar máis neste tema, pero vamos, me parece sorprendente o que vostede di, increíble. Ben, máis preguntas? Sí, no seguro. Sí. Sí. Antes de que me digan si este rogo xa o fixen, como pasou coa moción de antes, xustifico que reitero o rogo porque se reitera tamén o comportamento que causa o rogo. Quer decir, o rogo é pedirlle a este goberno que nos facilite aos grupos da oposición poder facer a nosa labor de control e fiscalización respondéndonos cando preguntamos ou pedimos acceso á información. Temos pendentes tanto varias solicitudes que fixemos por rexistro pedindo información, como tamén preguntas que facemos nas comisións e neste pleno, concretamente no pleno do mes pasado, formulamos unha pregunta onde estará na acta se nos contestou que se nos respondería por escrito. Pediremos un informe tamén ao secretario municipal acerca dos prazos, porque nos consta que todos os prazos se están incumprindo. Moitos casos donde sí se nos responde ou sí se nos facilita a información é tanto tempo despois e tan fora de prazo que cando nos chega a información pois xa non é relevante. Entonces, pediremos ese informe ao secretario municipal. Eu teño entendido, ou que me consta, que unha pregunta formulada nun pleno pois haberá de prazo ata o pleno seguinte. Quero recordar que lle formulamos unha pregunta á concelleira de Promoción Económica, donde nos dixo que nos respondería, vai alá un mes, estamos no pleno seguinte e non se nos respondeu ni por escrito nin por ningunha outra vía. Vou terminar primeiro e logo, se queres, sí? Non. E máis cousas que temos pendentes. E a raíz da resposta que se lle dou, non é o noso grupo, pero bueno, a raíz da resposta que daba aquí o concelleiro de Medio Ambiente fai un momento, sirva como exemplo do que nos sucede tamén en moitas comisións.
A oposición, cando pregunta no turno de rogos e preguntas, se nos responde desa maneira: infórmate, entérate. É dicir, nos informamos e nos enteramos no turno de rogos e preguntas. Por eso formulamos preguntas para enterarnos nós, para informarnos e para que se enteren tamén os veciños e as veciñas. Porque ao largo de todo este pleno escoitamos en varias das intervencións tamén ao señor alcalde encherselle a boca e sacar peito falando de transparencia, así con mayúsculas, democracia con moitas mayúsculas, pero estamos vendo no tempo transcurrido no que está o señor Moldes no goberno e no que o PP está no goberno deste Concello, que transparencia no que é a nosa experiencia na oposición, pouca ou ningunha, e polo que nos trasladan tamén moitos veciños e veciñas, que é a nosa preocupación real tamén, nos están trasladando que si se encontran con moitos problemas pola opacidade e pola falta de transparencia que atopan neste goberno. Entón, por eso, reitero este rogo, que xa fixemos en varias ocasións, e que o volveremos a reiterar cantas veces faga falta. Volvemos a pedir esa resposta, esa pregunta que formulamos, e anticipamos que o pedimos xa no pleno e que o pediremos por reforzalo tamén por escrito, pois ese informe do secretario municipal acerca dos prazos e da obrigatoriedade por lei que ten o goberno municipal ao respecto das solicitudes de información que fan os grupos da oposición para poder exercer a súa labor de control e fiscalización a que estamos obrigados e que, ademais, queremos facela polo ben dos veciños e veciñas de Poio. Moitas gracias. Bueno, primero, buenas tardes a todos y a todas. Y da la casualidad, Silvia, que mira, lo tengo aquí. La técnico, yo nada más salir del pleno, al día siguiente, yo le dije, mira, ha pasado esto, serías tan amable, la técnico que lleva este área. 1:25 del lunes, ayer fue fiesta, por favor. Aquí te mando tal, aquí tengo. Me la mandó el lunes a las 13:24 a mí para informarme que ya lo tenía hecho. Ha tenido vacaciones, ha tenido una semana muy compleja, muy complicada, pues estamos a final de año y todas las concejalías le piden trabajo a ella aunque esté en la mía. Entonces, lo tengo aquí, 13:24 del lunes, fue el martes fiesta. Yo hoy no sé hasta el plazo que hay para que te llegue a ti o para que lo puedas pedir. A mí el lunes me dio, o sea, lo tengo aquí, te lo enseño ahora mismo si quieres, y el lunes fue cuando me lo mandó a mí la técnico diciendo, ya lo tengo, aquí está. Yo más no puedo hacer, se lo pedí al día siguiente y si no, bajas y se lo preguntas a la técnico. Ya el plazo que ella tuvo que hacerlo, desconozco el tiempo de demora que tiene. Como pode entender, Maritxe, a min o seu historial de WhatsApp non me resolve a pregunta que eu formulei. Que te estoy dando la indicación de que yo misma lo tengo el lunes. Eu fago unha pregunta política de concelleira, membro desta corporación, a unha concelleira delegada dunha área e o que quere unha resposta dunha concelleira delegada dunha área e se non... Yo ya te la he dado, me estás interrumpiendo, a mí te molesta que yo te interrumpa, pero tú no haces más que interrumpirme. Despois de un ano e medio vamos para... que leva vostede como concelleira delegada dunha área, pois tiña que coñecer os prazos, procedimentos, etc. Entón, bueno, respecto ás afirmacións de antes, solo un pequeno apunte, porque polo que me transmiten os compañeros moitas veces nas comisións se di moitas cousas, pero hai outros que levamos aquí xa un tempo e sabemos como funcionaba desvos no goberno. E che vou dicir unha cousa, do goberno que ti formabas, a nós como oposición, nos firmaron un decreto denegando a posibilidade de informarnos. De momento, a día de hoxe, por moito que digas ti que non somos transparentes demais, de momento este alcalde deste goberno non firmou ningún decreto denegando a información da oposición. Esa é a diferencia. No goberno que ti formabas, non recibimos hasta 2 decretos de alcaldía denegando o dereito a información. Xa fixo referencia a iso en varias ocasións. Pode aclarar cal é ese decreto, esa solicitude? Foi do seu goberno, 2 decretos. Sí, non, pero que era o que solicitaba? Solicitar información. Eu, de momento, non firmei a vostede ningún decreto. Que solicitaba? Solicitar información. Solicitar información. Que sucede? Que vostedes si queren oscuros e opacos. Díxoselle que concretara en varios informes. Non teño que buscar os seños ben encima da mesa. Busque algún decreto que firmase este alcalde denegando o dereito a información e oposición. E si quero lle busco, cando eu estaba na oposición, os que recibía. Non responde. Silencio administrativo. Esa é a diferencia. Vostede formaba parte dun goberno que firmaba decretos para impedir o dereito de información da oposición. Fíjese, señor alcalde, o nivel de transparencia. Vamos a ver, un orden, senón vamos a dar por finalizado.
esos dous puntos que fai referencia son dous puntos que xestionaba eu. Si, quero facer un rogo. Terceiro e último rogo. Quero facer un rogo. Vostede acaba de lanzar aquí, fíxese o nivel de transparencia que ten o goberno anterior, que cando non daba documentación facía un decreto explicando por qué. Fíxese, vostedes simplemente non contestan. Vostedes omiten o cumprimento da lei. Nos éramos rigurosos coa lei. E o rogo é que vostede fai unha alusión con respecto á transparencia e son dous temas moi concretos que lle negamos o acceso porque tíamos dereito hasta que se conclúa o expediente como di a lei, o tema de tambo e depuradora, dous temas que vostede quería dinamitar e que nos negamos a transferirlo porque a lei nos habilitaba de expedientes que están en negociación e lle facemos un decreto para explicarlle por qué. Fíxese o nivel de transparencia. Ahora directamente non hai nin decreto. Resulta que non se cumple e logo nos din do WhatsApp, bueno, en fin, fíxese a diferencia entre antes e agora. Que antes se firmaban decretos, o rogo é, cando denegan o acceso, como están facendo neste caso e nosotros que temos pendientes, faga un decreto explicando por que nos negan o dereito a telo antes do pleno. Faga como o goberno anterior. Faga un decreto e explique por qué. Eso é transparencia. Vostede non ten dereito a acceder a esa documentación. O de petar na mesa é un pouco tabernáculo. Non, estou tirando estou dando despaciño, señor alcalde. Digo, sea transparente, faga decretos explicando por que incumple a lei, como facíamos nós. Moi ben. Que a cumplíamos. Por rematado o turno de rogos e preguntas. No, porque son 3. Nada. Rematou a sesión. Pois po siguiente. Transparencia. Claro, nada. Pois nada. Rematou a sesión. Son 3, cubriron os 3. As normas son para todos. Non lle permitiu o señor Gregorio facelo. Eu non fume. Nada. Remata a sesión. Pa seguinte. Estás vetado. Non hai problema.